¿Qué tal? Muy buenos días. Muchas gracias por estar hoy aquí en el Parador de Santo Estevo. Bienvenidos a una nueva edición de Foro La Región, que en este caso enlaza sus intereses y también enlaza sus propósitos con los encuentros en el progreso. Dos empresas informativas, dos periódicos, dos sensibilidades, en definitiva, pero también un mismo propósito, compartir un espacio geográfico como es la Ribeira Sacra y compartir y, sobre todo, el propósito de que todo este generoso territorio algún día sea declarado bien patrimonio de la humanidad. Jugamos hoy el partido de vuelta. Fue en junio del año pasado cuando en el Parador de Monforte pues teníamos la primera de las entregas para potenciar esa candidatura ourensana y lucense. Quiero darle las bienvenidas, por supuesto, a todos cuantos en estos momentos están aquí en el Parador de Santo Estevo, pero a todos cuantos nos siguen a través de la señal de Telemiño, a través de laregion.es, pero también a través de la edición digital del Progreso. Dos empresas, como dije, representadas en estos momentos y a modo de salutación. Quiero recordarles que, por parte de la región nos acompaña hoy José Pastoriza, que es el director, Carlos Barbosa, que es el subdirector general. Está también con nosotros Carmen Rivas, que es la directora digital, e Irene Viña, que es la directora de la región internacional. Por parte de Encontros El Progreso, por parte del Progreso, por lo tanto, periódico de Lugo, está su director, Alfonso Álvarez Ribeiro, y nos acompaña también José María Álvarez Vilabrille, director comercial. Tenemos, por supuesto, también, y nos honra contar con las autoridades que dentro de unos instantes van a dirigirse a todos ustedes. Pero el título es precisamente pues un propósito de compartir el patrimonio, pero también aprovecharlo. Patrimonio con futuro. De nada sirven los espacios geográficos si no hay la sensibilidad suficiente para su aprovechamiento. Un aprovechamiento racional, un aprovechamiento sostenible, en definitiva, para compartir esa sensibilidad, recoger el legado y proyectar su futuro. Tendremos hoy, a través de dos mesas redondas, precisamente ejemplos más que suficientes de esa sensibilidad, de esa sostenibilidad, pero también de esa apuesta y de ese emprendimiento para hacer de este un espacio que tenga, como decimos, mucho futuro, que tenga valor en sí mismo, que tenga valor material y que tenga valor económico. El año pasado decíamos que jugábamos el primer partido y yo pues he tomado unos pequeños titulares, unos pequeños entrecomillados para dar paso ya a las personas que van a dirigirse en primer lugar a todos ustedes y me va a servir un poco también para justificar la llamada al estrado de los presidentes de las diputaciones de Lugo y Ourense y también del consellero de Cultura. El año pasado el presidente de la Diputación de Lugo, el señor Tomé, dijo algo así como falar da Ribeira Sacra non é falar dun obxectivo político, nin dun destino turístico ou non somente dun destino turístico. Traballando xuntos, a Ribeira Sacra chegará ao lugar que lle corresponde. Es un buen momento tamén, por lo tanto, para refrescar ese propósito y poner por encima de cualquiera de las rivalidades políticas que puedan surgir, están los intereses comunes y ese interés común es hoy la Ribeira Sacra. Saludamos ya a la presidenta de la Diputación de Lugo, a doña Carmela López, y le invitamos que suba aquí al estrado para dirigirse a todos los espectadores y también a todos nuestros invitados hoy aquí, cuando usted quiera. Muchas gracias. Moitísimas gracias, conselleiro de Cultura, presidenta da Deputación de Ourense, alcaldes, alcaldesas, amigos e amigas, bo día a todas e a todos, e os que participades neste foro organizado polo Progreso e por la región, nun momento especialmente importante para a Ribeira Sacra, para esta comarca. Facémolo ademais neste lugar que simboliza perfectamente o que representa este territorio. O Parador de Santo Estevo, esta gran xoia patrimonial, é a demostración de que o patrimonio que pode conservar esa memoria e ao mesmo tempo abrir oportunidades cara ao futuro. Este gran escenario que empregamos para falar da Ribeira Sacra é deste momento histórico que estamos vivindo, porque estamos ás portas dunha decisión que vai a marcar o futuro desta comarca. En poucas semanas, en Busan, Corea do Sur, a UNESCO avaliará esta candidatura de Ribeira Sacra a Patrimonio da Humanidade. Estou convencida de que poucos territorios reúnen tantos valores culturais e humanos como este.
A Ribeira Sacra emociona non soamente pola súa beleza, sobre todo porque conserva intacta a súa identidade. Nos canós do Sil e do Miño, nos mosteiros, como a este, nos socalcos, esa viticultura heroica, non ese formato que ten esta terra, esas aldeas suspendidas na paisaxe que os humanos, en outros lugares non é así, non destrozaron, non, sino que se adaptaron a ese territorio. Aquí hai unha forma de vivir e de entender a nosa terra que consigue chegar a cada un de nós sin perder esa autenticidade. Creo que aí reside precisamente pois, esa riqueza pola que por fin nos fixaron, non se fixaron en nós. Nun mundo no que cada vez é todo máis uniforme, creo que este territorio sigue considerando non e sigue mantendo esa esencia particular, esa relación que teñen as persoas que decidiron quedarse, que viven aquí, coa memoria, coa paisaxe, coa terra. Pero, ademais, a Ribeira Sacra non pode entenderse sen a súa xente, esta da que veño falando, non? Sen esas xeracións de persoas, de viticultores, que traballan a terra a pesar da dificultade da súa orografía, esas persoas que manteñen ese patrimonio e este mundo vivo, non? Para que puxesen os ollos precisamente aquí. Desde a Deputación de Lugo sentimos, ademais, un orgullo especial porque foi unha casa, unha administración que, dende o principio, se fixou moitísimo en que esta terra podía ter esta gran oportunidade. Fai máis ou menos unha década parecía algo moi afastado e agora, pois, creo que vai a ser algo real, non? Entendemos que esta comarca ten que ser defendida, ten que ser protexida e ten que ser proxectada. Por que? Porque é un dos grandes territorios culturais e paisaxísticos de Europa. Se algo deixa ademais este proceso é unha lección moi importante. É a capacidade dunha terra, como dicía aquí ao principio, o presentador deste evento, non? Esa terra que ten a capacidade de unirse, pois pasando por alto as diferencias que pode haber entre políticos, por exemplo, ou entre diferentes sectores, administracións, concellos, entidades sociais, adegas, viticultores, sector turístico, tecido cultural, soubemos remar na mesma dirección. Esa cooperación institucional e ese compromiso colectivo son, eu creo, unha das grandes forzas que ten esta candidatura. E por iso considero especialmente valioso este foro que hoxe compartimos, porque as mesas que se van a desenvolver a continuación falan exactamente do que representa a Ribeira Sacra. Emprendemento ligado ao territorio, experiencias con moitísima identidade, patrimonio vivo, produto local. É unha maneira de construir o futuro sen renunciar ao que somos. Na Ribeira Sacra adaptámonos ao que xa tiñamos, non tivemos que inventar nada. Estou profundamente convencida, digo de verdad, de que ese é o camiño en Galicia, en xeral, na miña provincia e tamén na de Ourense, por suposto, en esta comarca, porque sabemos xa o que é a Ribeira Sacra, sabemos que é única, sabemos o que representa para Galicia, o que representa para o mundo, e agora o único que nos falta é que nos lo diga a UNESCO. E estou, ademais, convencida de que así vai a ser e de que o fará. Moitísimas gracias. Presidenta, pois isto era algo afastado, hoxe é unha realidade. Este é un paisaxe que xa lle pertence prácticamente a Europa. Falou tamén de cooperación e falou precisamente de a ver se consigue ese último, a través dese último sprint, a declaración de Patrimonio da Humanidade. Hai un ano, Luís Menor, presidente da Deputación de Ourense, dixo: temos un tesoro frágil que se tornou durante séculos e que se pode romper se non temos precisamente
conta del. Queremos atraer turistas, pero non podemos acabar co tesouro que atrae precisamente a ese sector. Damoslle a benvida tamén, e por suposto, que escoitamos a don Luís Menor, presidente da Diputación de Ourense. Cando vostede queira. Bueno, pois moi bons días, conselleiro, presidenta da Diputación de Lugo, alcaldes, alcaldesas, representantes do tecido económico, social e cultural desta terra compartida, deste proxecto compartido. En primeiro lugar, evidentemente, agradecer nestas miñas primeiras verbas aos xornais, La Región, El Progreso, efectivamente, por organizar este necesario foro. Desde logo, un xeito de facer xornalismo comprometido fondamente co territorio, enraizado profundamente co territorio, como temos que estar as institucións e como teñen que estar calquera asociación ou calquera organización que prece o seu enraizamento no territorio. Bueno, é unha alianza estratégica, sin dúbida, das dúas cabeceiras que poñen a Ribeira Sacra por enriba de calquera consideración e, sobre todo, como facemos desde as institucións, cun proxecto claramente común. Aquí, efectivamente, no ano 25, en xuño, en Monforte de Lemos, reunímonos por primeira vez e ali puxen sobre a mesa 3 obxectivos claros, non? Un é obvio, e é no que estamos, e é no que estamos a punto, entendo que de conseguilo, que non é outra cousa que o recoñecemento da Ribeira Sacra como patrimonio mundial, o que estamos desexando todos. Dende logo, o segundo tamén é importante, como é conseguir o reequilibrio territorial, evidentemente, sobre todo en Galicia, entre esa costa tan pobrada, con tantas oportunidades, este interior que a veces lle faltan esas oportunidades. E, por suposto, sin dúbida ninguna, un dos motores claros é o turismo e, lóxicamente, unha das opcións fundamentais, con mesura, pero con firmeza, con determinación, non é outra que poñer a Ribeira Sacra como unha das primeiras opcións dos viaxeiros da nosa provincia, das dúas provincias que estamos aquí. Hoxe, sin dúbida ninguna, estes obxectivos seguen plenamente vixentes. Efectivamente, aí están e por eso temos que traballar. Pero eu vou un pouco máis alá. A declaración da UNESCO, a previsible declaración, a desexada declaración da UNESCO, que nos fará Patrimonio da Humanidade, non é un punto de chegada, como podía parecer, un punto no que están todos conseguidos os obxectivos, sino máis ben todo o contrario, un punto de partida, o inicio, sin dúbida, dunha nova era. E por iso non veño a falarlles xa solamente de optimismo, non? Que eu teño e moito. Veño a falarlles de responsabilidade histórica con esta terra. Un dos retos máis grandes que temos por adiante, sin dúbida ninguna, é evitar esa masificación. Aquí sí se ten sentido esa idea. A masificación dun territorio que ten como un dos principais das principais esencias, precisamente a tranquilidade. A Ribeira Sacra é un lugar onde o tempo semella deterse, onde o silencio dialoga con cada pedra, coa auga. Se perdemos esa paz, estamos destruindo aquilo que nos fai únicos. E esta non é unha preocupación meramente teórica, é unha inquedanza real que compartimos. Eu tamén son alcalde da Ribeira Sacra e, por tanto, compartimos alcaldes, alcaldesas dos concellos que integramos a Ribeira Sacra e creo que todos os demais. Amosámonos preocupados polo impacto que pode ter nas nosas comunidades un número desbordado e incontrolado de visitantes. E cando os alcaldes falamos de comunidades, non falamos só de pedras ou de monumentos. Falamos de persoas, falamos da veciñanza, falamos da nosa vida cotidiá, falamos do dereito a vivir en paz. O turismo ten que ser un aliado da xente do rural, pero nunca un problema para o seu día a día. Por unha banda, temos importantes retos, ademais diste que creo que é un reto fundamental, porque senón podemos destruir realmente aquilo que motiva toda esta riqueza que temos. Pero temos retos importantes. A mobilidade.
a mobilidade xoga un papel absolutamente decisivo. Un modelo de mobilidade sostible que permita escoller entre transporte colectivo e vehículos con cero emisións é absolutamente necesario. Dende a Diputación de Ourense apostamos firmemente por esta vía, a través de fórmulas innovadoras de colaboración público-privada para ofertar un sistema adaptado ao ritmo do visitante, pero tamén pensado para a tranquilidade da veciñanza local. Aquí reside un valor fundamental deste reto, buscar a igualdade de oportunidades para a mobilidade no medio rural, abrindo a vía para compartir programas, para compartir proxectos entre visitantes e poboación local. Neste ámbito tamén estudamos a posta en marcha dun gran centro de recepción, de reunión para visitantes na entrada da Ribeira Sacra ourensá, concretamente no concello de Pereiro de Aguiar. Un espazo estratéxico no que os viaxeiros poidan deixar os seus vehículos particulares e escoller de forma ordenada entre o traslado en autocar ou en vehículos eléctricos autorizados. Trátase de canalizar o fluxo antes de que se sature o corazón da nosa paisaxe protexida e supoña un problema para a vida cotiá da nosa veciñanza. Cara aos viaxeiros, xa contamos cun valor engadido, excepcional, o AVE. Un AVE que nos conecta en tempo récord cos principais centros de emisión de visitantes. O reto é que este viaxeiro que chega en alta velocidade a Ourense atope un fío conductor sostible que o leve sen romper o equilibrio ecolóxico ata o último recuncho da Ribeira Sacra. A futura etapa que ansiamos debe ter como norte o progreso do territorio. Así o indica, efectivamente, a Ribeira Sacra, patrimonio con futuro. O progreso ten que ser un obxectivo absolutamente determinante. O turismo sustentable xa é un motor económico e social, pero ten que fixar poboación, ten que crear empreo, ten que crear riqueza para, sobre todo, pemes e produtoras locais. Neste ámbito, dende a Diputación de Ourense, mostramos interese total por participar no proxecto de creación dunha cátedra de emprendemento vinculada á Ribeira Sacra. Un plan promovido dende a Universidade coa participación da Asociación de Empresarios da Ribeira Sacra, NECT, é orientada especialmente aos sectores agroalimentario e turístico. Un labor de apoio ao mundo empresarial no que tamén compre a promoción dos nosos recursos. E se hai un produto que sintetiza a identidade, o esforzo e a maxia da Ribeira Sacra, sen dúbida, é o viño. Por iso, tamén dende a Diputación de Ourense facemos unha aposta decidida por este sector impulsando a recuperación da mostra dos viños da Ribeira Sacra ourensá que celebraremos o vindeiro 24 de outubro. Unha iniciativa que retomamos grazas á suma de vontades, Deputación, concellos ourensáns que forman parte da denominación de orixen e, por suposto, o sector vitivinícola. Para exemplificar a importancia de todos estes retos que acabo de enumerar, os que se enfronta a Ribeira Sacra na súa parte ourensá, que é o que me toca falar, temos unha boa testemunha, no concello de Esgos, San Pedro de Rocas. Un conxunto monumental, monacal, rupestre, esculpido na rocha no século VI, monumento histórico nacional desde 1923, ben de interese cultural como patrimonio histórico desde o ano 99 e ben de interese cultural como paisaxe cultural desde o ano 2018. A Diputación de Ourense ten un forte vínculo con este espazo, xa que o Bispado de Ourense nos cedeu a súa titularidade á Deputación en abril do ano 72. Dende hai máis de medio século, encargámonos con esmero da conservación deste complexo, que hoxe se erixe como un dos principais activos da Ribeira Sacra, con máis de 60.000 visitas anuais. Unha cifra que pon de manifesto o importantísimo traballo que hai por diante para conseguir un turismo verdadeiramente sustentable. En Rocas pálpase hoxe o que estamos a debater. Os propios visitantes expresan o seu temor á masificación, valorando, como deixan por escrito, a paz e o sosego que ali se respiran. Se permitimos que esa paz se rompa, desvirtuaremos este histórico enclave. San Pedro de Rocas ensínanos o camiño a seguir. É un exemplo magnífico de desestacionalización cun número crecente de visitas nos meses de setembro e outubro,
máis de 6.500 visitantes nestes meses. O visitante que busca patrimonio cultural, que busca patrimonio natural, que foxe do verán masificado, busca outra experiencia máis madura, máis tranquila. Esa é a liña que debemos de seguir. E así o acreditan tamén no ámbito da mobilidade ese crecente número de autobuses de transporte colectivo que recibe este enclave que, xa digo, ten un forte impacto turístico. Simplemente un dato. Só ata o pasado mes de abril chegaron a San Pedro de Rocas case 90 autocares, o que supón o dobre dos que se registraron no mesmo período do 23. Este factor indícanos que o mosteiro é un imán non só para o visitante esporádico, senón para o turista que escolle unha visita organizada á Ribeira Sacra. Se regulamos ben esa chegada de transporte colectivo, estaremos no camiño correcto da sustentabilidade. Vou rematando, ou remato xa, e quero facelo cunha reflexión de alcance máis amplo. Vivimos nun país onde a concentración da poboación nas grandes cidades está a reducir dun xeito importante a calidade de vida. Fronte a esa realidade, cada vez máis persoas optan por un novo proxecto vital no rural. Niso que xa moitos comenzan a denominar con acerto como a España baleirada de estrés. Esta expresión suliña o inmenso valor económico, cultural e social e medioambiental do noso rural. O patrimonio máis importante que temos do que temos a obriga de protexer, preservar e potenciar. A Ribeira Sacra é o corazón desa Galicia que ofrece calidade de vida, desa Galicia calidade, que ofrece desconexión, que ofrece identidade, que ofrece autenticidade. O noso gran reto é saber combinar esos valores tradicionais e humanos co turismo sustentable, preservar o patrimonio mentras xeramos progreso. Estamos ás portas de facer historia ca UNESCO, non teño ningunha dúbida. Confiamos niso, traballamos por iso, pero lembremos sempre que o verdadeiro título de patrimonio da humanidade outórgano día a día o cuidado que lle deamos á nosa terra e o respeto con que saibamos acoller a quen nos visita. Mas nada, moitas gracias. Moitas gracias, presidente. Efectivamente, a declaración da UNESCO non é un punto de chegada, é o comenzo de moitas cousas e, por suposto, tamén de moitas oportunidades. Hai un ano, o conselleiro de Cultura, don José López Campos, dixo, entre outras moitas cousas, temos unha candidatura perfectamente definida, que ten a auga como un elemento diferenciador para situarnos nunha posición moi positiva de cara á obtención do noso obxectivo, que non é outro que esa declaración. Señor López Campos, é o seu turno, cando vostede queira. Moitas gracias. Moi bo día, creo que nunca mellor dito, hoxe sí que nos acompaña un día fermoso, por fin chegou a ansiada estación do primavera-verán despois dun inverno duro, no que, a Ribeira Sacra se pode disfrutar de todas as maneiras. Eu creo que nunca hai un mal momento para vir a Ribeira Sacra. Eu puden facer fai uns días, fundamentalmente a quen nos trae hoxe aquí, non? Unha vez máis, creo que con moitísimo acerto, o progreso e a región e o progreso fan posible con esta alianza estratégica que falemos, que poñemos o foco, eu creo que nun dos elementos máis importantes que temos a día de hoxe en Galicia, que é este proceso que iniciamos xa fai 30 anos, nada máis e nada menos, iniciou a falar desa declaración, desa posta en valor da Ribeira Sacra, e que hoxe, como ben apuntaban aquí os meus queridos presidentes da Diputación de Lugo e Ourense, os que agradezco moitísimo a súa presencia porque acredita ese compromiso institucional, pois, como dixeron aquí, veñen ou estamos a piques de chegar a este final deste proceso, que non é o final, o decía Luís, este non é o punto final, este non é o fin, é un medio para seguir potenciando, para seguir protexendo, para seguir poñendo en valor este inmenso patrimonio. Eu vou intentar ser breve, porque creo recordar, o tempo pasa rápido, pero creo recordar que Antonio o ano pasado tuvo que cortarme na miña intervención, porque me emocionaba excesivamente ao falar da Ribeira Sacra. Este ano non lle vou a dar esa opción, este ano vou intentar ser breve e conciso
no que quero transmitir. O primeiro, como decía, os agradecementos. Gracias, Progreso, gracias a región. Esta é unha oportunidade única e, dende logo, nos permite seguir afondando nos retos que supón esa estrategia de Ribeira Sacra. Gracias ás dúas deputacións e aos concellos que forman parte deste extraordinario territorio, porque sin eles todo isto sería imposible. Eu creo que dende Ribeira Sacra se dá un exemplo todos os días de como se debe de entender a xestión compartida, de como se debe de entender os retos que temos no territorio e como se debe facer para que, de forma conxunta, de forma intelixente, con unha inteligencia natural que abronda nestas terras, creo que demostran e acreditan que as cousas se poden facer e, ademais, se poden facer ben, non se poden facer pensando fundamentalmente no interés do territorio. Así que nunca me cansarei de decilo, creo que empezando polas diputacións, seguindo polos concellos, continuando polas entidades, asociacións, colectivos que tuveron unha implicación extraordinaria, impecable en todo este proceso. Hoxe estamos a escasas semanas de afrontar ese exame que nos levará, sin lugar a dúbidas, a conseguir ese obxectivo, ese ambicioso obxectivo que nos temos marcados. Ribeira Sacra, para min, e creo que para a gran maioría que nos visita, é a maior forma de representación cultural, patrimonial, paisaxística de Galicia. Eu creo que cando calquer persoa, cando agora que estamos recuperando esa marca de Galicia Calidade, pensa en Galicia, pensa no noso territorio, pois, como decía, pensa na súa paisaxe, e a súa paisaxe é Ribeira Sacra, ou pensa no seu patrimonio románico, o extraordinario románico que temos tamén en este territorio. Cando pensa en cultura, pensa en toda a tradición, o falábamos aquí, da tradición vitivinícola, pero de toda a intelixencia que tuvo a poboación de Ribeira Sacra para poder convivir en un territorio complexo, para a súa vez poder poñer en valor esas dificultades, non? E hoxe é un exemplo de preservación e conservación. Por eso creo que, independentemente do resultado, porque eu estou convencido que obteremos ese recoñecemento, independentemente deso, unha parte importantísima do traballo está feito. Fomos quen de traballar de forma conxunta, fomos quen de interpretar, de saber que estábamos ante un momento único, fomos quen de poñer os mecanismos, a declaración do territorio como ben de interés cultural, a preservación, a implicación de todas as entidades, creo que fixeron posible que aumentase a nosa autoestima e que fóramos conscientes da gran riqueza que temos, e hoxe Ribeira Sacra é un territorio máis vivo que nunca, un territorio con máis oportunidades que nunca, e temos que construílo e temos que seguir traballando sempre con esa vista posta en que temos que preservar tamén o equilibrio. Non é importantísimo, apuntaba tamén o presidente da Deputación de Ourense, é importante que o fagamos, pero que o fagamos con sostenibilidade. Ese obxectivo, creo que foros como este fan posible que reflexionemos, que avancemos, que evolucionemos, que repensemos tamén ese modelo, e creo que entre todos, porque temos un grandísimo equipo, vamos a ser capaces de conseguir afrontar os retos que temos no futuro. Ata agora o fixemos, creo que podemos decir que se fixo un grandísimo traballo durante todos estes anos, agora pasaremos este exame, pero estou convencido que o noso obxectivo está cumprido, o traballo está feito, a coordinación co Goberno Central foi moi sencilla, moi fácil, foi extraordinaria, a implicación tamén. Sabedes que isto xa é un proxecto de país, é unha candidatura de país, agora é o Ministerio de Asuntos Exteriores, o Ministerio de Cultura, o Embaixador de España na UNESCO, todos están totalmente alineados con esta estrategia. Eu creo que temos o traballo feito e agora o que nos queda é chegar a esas últimos 10 días do mes de xullo en Busan, Corea do Sur, para defender a nosa candidatura, para convencer os 21 países que forman parte desa Convención Mundial de UNESCO e conseguir o obxectivo máis que merecido da significación dese valor universal excepcional que non nos cabe ninguna dúbida a ningún dos que estamos aquí, pero tampouco a ningún dos que están fora de aquí, que o atesora a Ribeira Sacra. Ese é o camiño, ese obxectivo. Parabéns, porque a mí non me queda máis que felicitar e recoñecer o grandísimo traballo que tendes feito, e para min, personalmente o digo, non como conselleiro, senón como persoa, foi un auténtico privilexio, e é un auténtico privilexio poder ter as responsabilidades, neste caso no ámbito da Consellería de Cultura,
porque solo por ter defendido e solo por ter traballado nesta candidatura xa valeu a pena. Moitísimas gracias. Gracias. Que fama me pon, conselleiro, que fama. Sí, no, eu recordo perfectamente, sí, eu recordo perfectamente. Bueno, vamos a ver, vamos ahora ya a las mesas redondas. Los territorios hay que pisarlos, hay que depurarlos, hay que conocerlos y desde luego también hay que pillar cada uno de sus matices. Muchas veces se dice en periodismo que las historias tienen que tener piel. Bueno, pues el territorio tiene mucha piel y eso es lo que vamos a intentar trasladar a todos ustedes en las dos mesas redondas que vamos a celebrar a continuación. La primera de ellas tiene como título Emprender dende o territorio, turismo, paisaxe, experiencias con identidade. Llamo ya a que me acompañen aquí en el estrado a Xavier Ferreiro, a Javier Rodríguez Pintos y a Fernando González. Si son tan amables, vayan ocupando estos espacios. La verdad es que esos son los enfoques que están generando nuevas oportunidades económicas, pues a partir del patrimonio y a partir de cada una de las apuestas que estas personas representan. Como decimos, bueno, los territorios tienen que tener capilaridad y tienen que tener pues ese retorno y hay que aprovechar esas posibilidades. Xavier Ferreiro representa pues al proyecto Herbedeiro, Aldea Sonora. ¿Qué tal, Xavier? ¿Cómo estás? Muy bien, encantado. Gracias. Saludo también a Javier Rodríguez Pintos, que es promotor do Camiño do Monxe. ¿Cómo estás, Javier? Y Fernando González, aquí a mi lado, representante de Adega Algueira. ¿Cómo estás? De maravilla. Bueno, imposible no estar bien en estos espacios. Marcha, por Decía el consejero antes que claro, que hoy tenemos un día efectivamente que se corresponde con el mes en el que estamos, pero aquí vengas en el mes que vengas, te reciba la meteorología como te reciba, pues con niebla, con lluvia, con sol, con calor, este espacio siempre es agradecido y ha sido eso también uno de los elementos fundamentales para configurar un espacio generoso como el que tenemos y del que disfrutamos. Bueno, queremos escuchar vuestras historias y luego haré pues una pregunta a cada uno de vosotros y empezamos por Xavier Ferreiro para que defina y explique, eso sí, lo más breve posible, pues su proyecto, cuando quieras. Nada, o noso proxecto é unha aldea, denominámosla Sonora, porque parte das artes escénicas. Queremos facer ali unha especie de encontro. Estamos rehabilitando o que é prácticamente toda a aldea. Temos 7 edificacións xa feitas e o fin da rehabilitación vai dirixida ao encontro de xente vinculada á música, artes escénicas, pintura. Entón, darlles a ferramenta adecuada, o lugar, o entorno que xa, como dicen todos, o poñen en valor, é impresionante, pero a vez o que falta, penso, da nosa parte, do que nos dedicamos é ter uns espacios onde poder crear, onde poder, con todo o entorno, crear cuestións que estén tamén ligadas á terra, ao lugar. Está claro que a Ribeira Sacra impregna unha vez que non te deixa indiferente. Entonces, para nós sempre foi unha idea que tivemos, que levaba tempo gestándose e agora estamos facendo realidade. A aldea vai constar de unha especie de escenario, un teatro multifuncional, pode servir para moitas, posibilidades, ¿no?, escénicas. É tamén un estudio de grabación para xente que quera dedicarse ao que é esa producción musical, o recollimento de melodías e de músicas que estén vinculadas ao lugar e tamén que veñan de fora, porque está aberto prácticamente ao mundo inteiro, non? Pero dende aquí, sempre dende o territorio. E despois temos tamén a opción, digamos, que xa é un proxecto un pouco máis ambicioso, que é un auditorio que está situado na mesma aldea, que goza dunha bodega inmensa,
e a queremos transformar en un auditorio de unhas 250 localidades. Aí entramos en conflito con cousas do que estaban falando as autoridades da masificación, que preocúpanos moito, da implicación tamén da xente do territorio, da xente que vive ali, os propios habitantes da aldea, que estamos en contactos con eles, que nos abren, nos están abrindo caminos, nos están enseñando un montón de lugares que tamén estamos tratando de rehabilitar. Entón, a hora de facer un proxecto así, te das conta que se te abren un montón de posibilidades que moitas veces a nos desbordan, porque non somos especialistas en algo concreto, que é a produción musical, pero xa se entramos en ámbitos de agricultura, dos camiños sendeiros, das viñas, que aparecen porque están vinculadas ás casas, a todo o que estamos facendo. Entonces, implicámonos tamén en eso, e o que ocurre ao final é que temos tantos frentes abertos que temos que ahora tratar de centrarnos no que estaba explicando, que é a produción do que é o contexto artístico, non? E un pouco vai por aí non sei se me expliquei. Perfectamente. Sacamos tamén como conclusión máis música clásica e menos reggaetón. Bueno, para evitar esa masificación. No, as músicas todas son válidas. Eu non estou en contra de ninguna clase de expresión musical si detrás existe unha mensaxe. Temos que, nunca se pode negar que a música, pues, a que actual, a que está funcionando, detrás dela, con o reggaetón, pode haber unha mensaxe positiva para a sociedade. Os jóvenes o que escoitan é eso. E non está reñido, porque a través de aí se poden chegar a outras músicas que están dentro de nós todas. Solamente hai que descubrilas. Igual que o territorio está dentro de nós, e nós o descubrimos chegando ali, pola preciosidade que é o lugar, e aparte pola forza que ten a xente nese lugar. Aprendemos moito, aprendemos tamén a saber vivir. O que dicían, a xente o que trata é de fuxir do estrés e irse ás aldeas, pero hai que buscar tamén dentro de para poder realizar os sueños, ¿no? E os proxectos. En que medida unha eventual declaración de Patrimonio da Humanidade pode supor cualitativamente unha nova dimensión para a túa actividade, Xavier? O da Ribeira Sacra? Sí. Home, eu creo que pode facilitar, en certa medida, pode facilitar o acceso, ¿no? Nós temos moitos problemas ali para abastecernos, para poder traballar, para poder realizar o proxecto. Está bastante deteriorado todo, no sentido de que moitas empresas, moita xente que traballa no campo, nas tareas de rehabilitación, por exemplo, néganse a traballar pola dificultade que ten o territorio. O territorio non é doado, é un territorio que é complicado. Traer máquinas, traer traballadores que podan realizar esas melloras. Entón, aí nos vémonos sempre con problemas nese aspecto de que é complicado, a parte xa en sí o proxecto, que sexa máis ou menos complicado, a realización, sí. Non sei en que pode mellorar o feito de que sexa patrimonio ou non, pero eu penso que ten que mellorar, sí, claro. En que medida, ou cal foi, digamos, que o elemento sustancial determinante para que lexirades o territorio? Pois, en realidad, foi unha casualidade. Foi un encontro, como dicía, é como ese flechazo que tes con certos territorios que chegas a él te sorprende gratamente, te sorprende e te fai pensar en que eso que transmite a Ribeira Sacra, esa paz, tranquilidade, o feito de que exista é porque existe un patrimonio tamén secular. Isto non se fixo en 2 días, leva miles de anos formándose e xestándose, e creo que é a nosa responsabilidade seguir mantendo e aportando ao noso pequeno grau de area. Da máis entrar na Ribeira Sacra foi a nosa decisión de emprender este proxecto. Ajá.
Xa para rematar, cantos do teu entorno dixeron onde vas, onde te metes? Bueno, siguen dicindo. Sí, bueno. Nos Entón, pensamos... sei por que vas polo camiño. Sí. Nos pensamos que para emprender proxectos na Ribeira Sacra hai que vivir nela. E hai que convivir con ela e hai que vivir con a xente da Ribeira Sacra, que é unha xente moi particular. Como de particular? É moi particular porque é xente que ten tanto que contar, tanto que decir, é xente que está bastante como desengañada de todo, non? Ten moitos problemas, porque é unha paisaxe duro, a vez que bonito é moi duro. E claro, para traballar as viñas son moi bonitas vistas dende a carretera ou dende un automóvil, pero estar en elas, subilas, baixalas, facer a vendimia, tal, eso, cando se di vendimia heroica, moi, pero despois facela. Eu creo que todo o mundo debería, no seu momento, coller e participar nunha vendimia, para saber o que é, valoraría mellor o viño, vai a saber mellor, pero a vez tamén valoraría moito máis o territorio. O que pasa que ao mellor xa non volven, se van a primeira vendimia, ao mellor xa non volven. Eso pode ser. Cando teñen que poñer o lombo os culeiros, Claro, subirlos por onde hai que subirlos, ao exacto. mellor xa non volven. Pero se pasan esa proba, seguro que enamóranse da Ribeira. Eu quedei mico da xente que é moi particular, supoño que a ti tamén te dirían a famosa frase de quen ves sendo. Sí, claro. Que pintas aquí? Pero vamos a ver. Non tiñas outra cousa mellor que Unha facer, persona de Coruña e ven aquí a Ribeira. Pero tú non ves que aquí está indo todo o mundo, e Claro, ves se chegas tú. Claro, e chegas aquí, e é verdad que se está indo todo o mundo, que ese é outro dos grandes problemas que vexo, que a mí gustarme, o sea, eu teño a sorte de ter un veciño que é o que nos ilustra, nos pon en realidad con o territorio, nos di como se chama isto, como se chama aquelo, os sendeiros por aquí, os camiños por ali, as casas, os nomes das casas. Todas as casas, aunque estén baleiras e estén arruinadas, teñen un pasado. Creo que é bonito e é importante preservalos, non? E entón creo que o importante é tamén estar en contacto con a xente da aldea. Sí, señor. Bueno, este aplauso é para ti e para o teu proxecto. Moitas gracias. Javier Rodríguez Pinto, é promotor do Camiño do Monxe. Como estás, Bien. Javier? Que puntos de coincidencia ou de discrepancia atopas coa experiencia contada de Xavier? Pois eu comparto moito con el tamén o que vin de fora e me vin a sentar tamén a Ribeira Sacra. De onde vestí concretamente? De Vigo. Perdón? De Vigo. De Vigo. E xa levo aquí, moitos máis desta zona, e levo aquí uns poucos de anos, es máis, son veciño aquí de Fernando, xa nos conocíamos xa de cando os viñedos e todas estas cosas. Pero despois eu aquí, basicamente vin, sobre todo, virando polo tema de turismo, xa daquela, cando chegaron os catamaráns no 93, e eu xa viña con miñas cousas, eu sempre me dediquei á montaña, desde moi pequeniño, sempre fui montañero, e entonces un pouco xa viña con esa idea. O que pasa que aquí, claro, eu viña un pouco tamén con unha escuela en Picos de Europa, que aquí falta muchísimo. A miña universidade de montaña foi en Picos de Europa como guía, e entonces aí, claro, ese é outro mundo, ¿no? Pero un pouco, e aparte tamén de guía en Picos de Europa, tamén estuve de guía no Camiño de Santiago, moito tempo, cando o Camiño de Santiago era sostible de verdad, que non tiña tanto movimento como ten agora, ¿no? E un pouco eu quedeme aquí pues, pensando en esa serra do Macizo Central, pensando aquí no Cañón, con todo isto, e os anos te foron levando tamén a facer outros traballos, como eso, un pouco traballar na viña, teño un traballo de panadeiro, non só me dedico ao tema de senderismo, pero seguín con esa afición e entonces pouco a pouco de camiñar e moito, tanto arriba na serra como por aquí polo Cañón e tal, teño unha xente alrededor, entre familia, amigos e tal, que sempre me dixeron, oye, por que non faz algo, saca algún proxecto. Eu xa fixe proxecto para outras empresas de turismo, en turismo de senderismo, fora de aquí, e entonces pois dixen, pois pode ser factible. Entonces a ocurrencia miña foi, sobre todo nesa parte da parte orensana, xuntar os 7 monasterios e os 2 castillos, non? E dos castillos que Maceda non está
políticamente metida dentro do que é a Ribeira Sacra, pero eu conto co Castillo de Maceda pola importancia que tiña dentro do territorio da Ribeira Sacra como esa casa que tiña, ¿no? Esa residencia que tiña donde Teresa de Portugal. Entonces, empezo a enlazar esos mosteiros e buscando topográficamente, mirando no mapa, resulta que cada un máis ou menos está en esos 20 kilómetros que na Edad Media era máis ou menos unha xornada de camiñata entre 20 e 25 kilómetros. Entón, tú ibas recorrendo, ¿no? De monasterio, podía haber un monse, ¿no? Ou monses que foran recorrendo, ¿no? Eses monasterios, de aquí a allí, ¿no? O sea, tú sales de Castro Caldelas, la primeira etapa acaba na Fábrica da Luz. Isto todo teño que decir que o proxecto son 7 etapas, son 140 kilómetros, e son 7 días de camiñata, que está incluído un pouco dentro do que é o turismo de multidía, ¿no? Que se podría decir, ¿no? Con asistencia, depois explicaré un pouco máis ese tema. Entonces, pues eso, a primeira etapa acaba na Fábrica da Luz, pero na Fábrica da Luz ali había un convento, entonces podríamos coller esa parte dese convento, ¿no? Santa Cristina, a seguinte etapa este monasteiro, a seguinte Esgos, a seguinte etapa pasa por Xunqueres de Espadañedo e vai a Castillo de Maceda, depois de Castillo de Maceda un pouco vai polo trazao, non polo que sería a Vía Nova, a Vía 18, un pouco buscando ese trazao que podía haber desa vía de Braga a Astorga, ¿no? E entonces vai a Monte de Ramo e despois de Monte de Ramo xa cerra o círculo que volve outra vez a Castro Caldelas, ¿no? E que vas a facer mañá? Un día como de mañá na túa actividade, na túa empresa? Isto eu empeceino como un proxecto un día así. calquera, non ten por que ser. Isto empeceino como un proxecto mañá, así, máis que nada para min, ¿no? E un pouco así para os amigos, pero foise unha cousa un pouco liando, ¿no? Hai que decirlo. Eu xa traballaba para algunhas agencias de viaxes. Eu por detrás teño apoio dunha agencia de viaxes, ¿no? Que está moi involucrada no Camiño de Santiago, leva 26 anos funcionando no Camiño de Santiago, xa foi un guía deles, ¿no? E un pouco tamén xa me animaron a que me metera un poquinho máis a fondo, ¿no? Entonces, primeiro, practiqueino con o meu clube de montaña, que é Peña Trevinca do Barco. Esos son mis conejillos de indias, ¿no? Son os que me van levos por diante para ver si non se me muere nadie. De momento non. No, va todo perfecto. Pero sí que despois empezaron a aparecer grupos, e entonces sí que xa me plantei que a cosa tiña que cambiar. E con isto, o que provocou, por exemplo, este proxecto é que formase unha empresa de turismo activo. Unha das primeiras empresas de turismo activo que hai na Ribeira Sacra. E sempre enfocado a ese turismo sostible, porque sí que presentouse no curso de 22-23 por unha veciña dali do Couto, de Castro Caldelas, presentouno como final de carreira, como TFG na Facultade de Turismo de Ourense e acabou o segundo puesto. Eu decía antes que os terreos hai que pisalos, hai que estar moi encima deles. Como de sorprendidos poden estar aqueles que chegan ás túas maus por primeira vez, que non coñecen este espacio e que van furando, bueno, polas corredoiras, van polos outos de Castiñeiros, van por todos eses territorios, cale esa sensación que transmiten ou que ti percibes que están vivindo? Eu percibo o que tiña pensado que iba a pasar, e unha que basicamente parte, podríamos decir 80%, recae dos Camiños de Santiago, xa veñen un pouco, claro, moita xente, moito tal, entonces cando chegan aquí, ¿no? Vamos a ponernos en ese tipo de camiñante, ¿no? Que todos os anos fai un Camiño de Santiago, que fai rutas en Pirineos, son picos de Europa, ¿no? De moitos días. Entonces, cando chegan aquí, claro, a salir de Castro Caldelas, que non le sin salir de Castro Caldelas de cualquier forma, está aí Inés que... Entonces, a salir de Castro Caldelas, que no que esas sales xa é espectacular, xa baixas por un souto de castaños, xa te metes no Valle da Veleda, xa pegas cos primeiros viñedos na Veleda, despois entonces subes a Pena do Corvo e xa ves os viñedos do outro lado, ¿no? Donde está Fernando, donde, entendes, da outra subzona de Amandi, ¿no? Entonces xa empezas moi ben. Aparte de empezar moi ben, empezas sin nadie, que é o que máis sorprende a xente, ¿no? O sea, que non te encontras a nadie. Como moito te encontras a xente que nos pueblos e tal, nos pueblos moi ben, porque a xente agora, pues, claro, falle gracia, ¿no? Porque non é unha cousa moi normal aquí, ¿no? No Camiño de Santiago igual, igual
xa é moito mogollón, no? Pero aquí falle gracia esa xente que ven con mochila, no? E estos con mochila, e onde durmen? E como Irán a Vendima. Claro, e iso é outra cosa que tamén ten os andarines, no? Os andarines que veñen, que entonces sí que saben o duro que sí que é o viñedo. E sí que entonces saben o valor que ten o viño aquí. Porque teñen que patealo, patean esos sitios. Entonces, cuando patean todos esos sitios, cuando fan aquí en Parada de Sil, que suben de Rabacallos a Balcós de Madrid, sí. Entonces te dicen, uff, ¿entiendes? Y aquí con cajas, sí, con cajas. Sí. Pero bueno, Javier, tamén como decía antes, Xavier, bueno, a integración ao principio pasabas así un pouco como unha especie de Robinson, sí. Pero ahora estás plenamente integrado e a xente que te veía ao mellor como un lunático, ahora xa te ve como un, sí, como un deles. Sí, porque a medida que te van caindo os anos, casi eres máis temerario. Eu fixen escalada tamén e era bastante bravo, pero a medida que te van caindo os anos tamén despois eres moito máis tranquilo, mellor, ¿no? Pensando as cousas. Tamén son moitas cosas que tens na cabeza, basicamente é teu oficio, foi meu oficio, de que tuve que dedicar a outras cousas para ganar el pan, pero sí, isto mameino desde moi pequeniño, desde 7, 8 anos, en escaos, en montañeros, en escalando, non sei que, é unha vida, ¿no? Que levas. E agora, claro, isto lo velo de outra forma. Tamén hai que decir que de un tempo para aquí, tamén todos os que son os concellos, sobre todo deste lado, ¿no? Do outro lado, agora estou facendo outro proxecto polo outro lado, que quero facer outro circular co que é o embalse, xa estamos en ese proxecto, xa teño esta mapa e todo, e o que quero decir que os alcaldes, desde fai uns anos por aquí, sí que se interesaron, ¿no? En ter esas rutas ben preparadas, señalizadas, que eso, basicamente, é o 70% do traballo que teño, eu xa tiña feito. O único que fixen, pois a mellor, Sendeiros de Castro Caldelas comunicalo de parada con Nogueira con San Estevo, o sea, digo, con Rocas, ¿no? Vale. O que iba, fui un pouco cosendo todo eso e intentando que en etapas que non sean moi duras, porque tamén unha parte bastante grande do cliente que ven é un cliente xa que normalmente está jubilado, que está moi ben en forma, porque é unha persona que este jubilada con 80 anos ou tal. Eu tuve xente comigo andando con 92 anos, o sea, tela, pero os a xente cuídase, veñen de oficios que tamén non foron moi duros e tal. E entonces, pois eso, é moita esa clientela que hai, que eso vai deixando seu graniño en cada un dos concellos. En toda esta comarca, cal era o mellor, xa para rematar, o mellor sitio para facer escalada? Ou onde estades vos e recomendades facer escalada? Si hubiera onde escalar. Hai algunha vía montada na parte que vais a Parapeares? Sí, indo despois do embalse de San Pedro? Sí. Aí hai unha zona, que aí sí eu, en aquellos años locos, aí algo fixen por aí. Pero, basicamente, non é que sea un sitio en sí de escalada. Habría que prepararlo. Pasa que non é unha pedra tampouco, estamos con caliza e tal, pero sin Parada de Sil hai unha zona moi buena. Ajá. Hai unha zona moi buena en Parada de Sil. Sí, sí que hai. Que a escalada ten un seu truco tamén, vamos a ver. A escalada non é dicir, vamos a facer unhas vías de escalada, porque eu estuve escalando en sitios que só podes escalar en certas épocas do ano. Eso é unha cosa que aquí as autoridades tamén o falaban, que esa parte de sostenibilidade, ¿no? Que non é dicir, no, vamos a escalar ali, vamos a pasar todo o ano escalando. No. Hai certas épocas que teñen que aniñar certas aves, hai cousas, ¿no? E iso hai que protexelo. E iso ten que ser moi cuidado, o sea, quero decir, como se fai o Cañón do Colorado, tú se queres ir ao Cañón do Colorado, igual tens que estar nunha lista de espera de 4 ou 5 anos, ¿no? Solo pode ir aquela xente durante todo o ano. E se acabou, non hai nada máis, ¿no? Entonces, eso sí que se podría, pero sempre vendo desde ese punto, ¿no? E sempre cuidando o tema da hostelería, volvéndose moi locos co tema da hostelería e tal, sempre todo moi despacito e todo e tal. E o máis importante de todo, e acabo, se non enrollo me acabo con todo. Non te preocupes. E o máis se non fago como conselleiro. E o máis importante de todo, entendes, é cuidar os veciños, cuidar o entorno, e enseñarles en un momento dado que teñen unha joya, porque moita xente non o saben que teñen. E tamén un pouquiño de que non meta moita maudura o que sea a administración, o mellor, se tens que cortar ali unha galla dun árbol, ou se tens que non sei que, ou tal, porque, claro, hai un montón de normas que tamén frenan muchísimo, non sabes, no tema. Pero os somieres como peche de finca podémoslo retirar, non?
Ou ainda temos É simpática. Non sabes a de fotos que se lle saca, e as bañeiras. Ves, E as bañeiras. As bañeiras. Ainda sigue Eso habendo bañeiras, é unha tradición, xa lle digo, é unha tradición galega, eso para que eu Sí, xa lle digo aos turistas cando os guío que eso é unha forma de sostenibilidade, de recuperación, ¿no? É un centro de interpretación ao aire libre, Claro. sí, señor. En fin. Pues Bueno, Javier, pues gracias. muchísimas gracias. Gracias a ti. Un placer. Bueno, vamos ahora, claro que sí. Fernando González, representante de Adega Algueira. Van a ser as 12 menos 20, estamos con auga. Se podíamos cambiar, Fernando. No, vamos a seguir con auga. Vamos a seguir con auga. De momento. Bueno, escoitámoste tamén, bueno, en liñas xerais, bueno, que supón para a túa actividade, bueno, pues a consecución desa declaración de Patrimonio da Humanidade, como estades en ese sentido posicionados, esperanzados, preocupados, cal é a vosa situación? Bueno, vamos a ver, eu diría que non xa somos patrimonio da humanidade. Aí estamos. Só lle falta poñer un sello. Exactamente. Eu levo 45 anos traballando nesto, empezamos de cero, recuperamos a historia, tuvemos unha triste historia da posguerra, quedou todo abandonado. Eu son un restaurador de un montón de viñedos históricos, además, de grandes familias, de zonas, pues recuperamos a viña no Concello de Sober, por exemplo, que era do Fidalgo de Villar de Mouros. Fidalgo, eran dos fidalgos de Lemos. Casi unha hectárea de viñedo, foi onde empecé eu a traballar e a recuperar a historia. Estamos falando do ano 79, 80. Recuperamos na zona da Veleda as bodegas máis históricas que hai, a finca de Cortezada, coberta de pinos, de bosque. Recuperamos a viña do aviador Inventor, que é un home que gracias a él aterrizan os avións cando hai néboa, que é do Castro Caldelas, que hai xente moi importante. E recuperamos viñas, últimamente, pues, como a de Taboada, que é unha xoia dentro do que é da familia Taboada, que teñen son xente que pudo facer un traballo espectacular, cun lagar, facer viñedos en aquel momento da historia, e viñas como Cortezada que botaron 28 anos traballando, ¿no? Entón, eu penso que o traballo máis importante, si se me permite un pouco a licencia, fixo o sector do viño, e en concreto a creación da denominación de orixe Ribeira Sacra. Cando se empezou, é o gran, digamos, potenciador, a palanca, foi totalmente isto. Estamos falando agora de, nos sempre o pensábamos, e dicíamos, bueno, isto, a única maneira de que algún día podamos encher as aldeas de xente e valorar o territorio como valoramos nós, lóxicamente, enseñando. Patrimonio da Humanidade, o primeiro que nos vai a aportar, se se fai, é prestixio a nivel nacional e internacional. Vai nos dar moitas cousas, pode ser incluso axudas económicas, pode, no momento que salga a noticia, se é negativa, vai ser un impacto, pero se é positiva vai ser un impacto inmenso que non sei se estamos preparados, porque temos aínda moitas deficiencias de servicios, do sector servicios. Como cales? Perdona que... Pois, donde alojarse, donde comer, e logo temos tamén un problema que falaba moi ben o presidente da Diputación de Ourense do tema da mobilidade, que temos nos xa temos hoxe zonas rojas donde está totalmente colapsado e atomizado. Os embarcadeiros, por exemplo, un embarcadeiro entre da Veleda, de Castro Caldelas e de Doade, que no CIL, ten a mesma infraestructura que creou Cacharro Pardo fai 50 anos cando se fixeron e non hai onde aparcar. Entón, estamos facendo un efecto chamada, son miles de personas as que estamos recibindo continuamente, pero bastantes miles de personas. Entón, non se adecuou eso para isto. Se agora sale a noticia de Patrimonio da Humanidade, pois o mellor vamos a ter un gran problema, que non vamos a poder recibir ben. E se hai un efecto chamada como isto, pero bueno, vamos a confiar en que, lóxicamente, pois, poñamos un pouquiño, como se dice por aí, a venda antes que a ferida, non? Sí, bueno, que decía o presidente, o mellor das... Porque senón vamos ter un problema moi serio.
Xo tedes hoxe, por exemplo, de acceso con vehículo particular, con... Mira, nós temos un proxecto que empecé fai 45 anos de cero. Fun pioneiro en moitas cousas que só me valeu para aprender o camiño. Ser primeiro nunha cousa é o que pegas todos os golpes. Fomos a primeira bodega que creamos un proxecto no turístico e fixamos visitas. Fomos unha das primeiras bodegas que apostamos por un paquete turístico. A todo isto tuven que construir todos os viñedos, que non sei se sabedes a media para empezar a producir e de que te posa desbrozar unha viña, cortar os pinos, preparar eso, estás en torno aos 10-12 anos para empezar a ter un retorno. Entón, isto é a grandeza da Ribeira Sacra. Isto é el monje, el hábito e el monasterio. Estamos nun sitio que é donde solamente te podes enriquecer. El hábito e el monasterio. Solamente te podes enriquecer espiritualmente. Pero económicamente non te vas a enriquecer. Tú eres riquísimo espiritualmente, entonces. Bueno, eu son moi rico porque son feliz co que fago, sencillamente por eso. Sí, señor. E cada día pois son moito máis feliz porque cada vez son máis maior e vexo todo con máis lentitud. Cando chegas ao 7º piso xa vas máis despacio e che permite mirar por lados. Cando eres moi xoven casi non miras para ningún lado, só vas o teu, non? Sí, entón, agora mesmo, eu penso que sí, que será unha gran noticia. Pero logo tamén o reto de patrimonio da humanidade vai ser como gestionamos ese patrimonio da humanidade. Que gestión vamos a facer dese patrimonio? Temos un patrimonio inmenso, falou no alguén, me parece que foi o conselleiro, o románico. O románico, nos somos afortunadísimos haber herdado 135 iglesias de románico, 18 mosteiros, a nosa historia, a viticultura máis espectacular do mundo, unha viticultura de montaña, cuya seña de identidade son os bancales, que nadie se olvide, o momento que falle os bancales, e é das poucas viticulturas do mundo que nos veñen a ver de Madrid a Galicia, e non para naide para ver unha viña porque vas pola carretera e xa ves. O sea, tú pasas por Rueda e podes parar en Rueda a tomar un viño e que se come ben ou outra zona. Pero que che veñan ese proceso a ver a viña e que sepa xente que o leitmotiv das visitas, que nós non o creíamos, é ver as viñas e pasear polo río en barco, cómodamente sentado, vendo esses paisaxes espectaculares. Iso é o leitmotiv da xente. Logo, eu abrín un restaurante fai 25 anos no medio do monte e durante 15 anos non veu naide e o aguantamos. O sea, isto chamase resistencia. Por lo menos comeríades vos. No, comíamos nós e o camarero e a cociñeira viñan comigo a viña a axudarme a traballar. E tiña un camarero que además era dominicano, lógicamente era negro, e me dicía: señor, ¿por qué no cierra esto que aquí no viene nadie? E dicía yo: ya vendrán, Castillo, tranquilo que ya vendrán. E ao final viñeron. Pero eso é o que sentín eu o primeiro día cando conocín, é que isto é moi importante dicilo porque fai 50 anos nin xente de Monforte nin de outras zonas conocían o que é a Ribeira de Doade, por exemplo. Si, os soberinos, que está aí o meu alcalde, conocíamos Sober, pero que eu nacín en Villoscura, que é do Ayuntamiento de Sober, e conocín Doade e a Ribeira porque me casei no ano 79, senón non a coñezo. E non viña naide porque a carretera era intransitable, era imposible, e ali o vento daba a volta, ali xa nadie non se iba a nada, non? Entón, todo isto, eu alegrome moito porque sempre creín, e me encanta ver estes proxectos, porque dicemos algún día, bueno, isto vai ser unha oportunidade para amueblar toda a Ribeira Sacra, non? Isto sería amueblar agora un pouco, xa temos a construción e vamos facer os muebles, non? E, bueno, eu vexo moi positivo todo o patrimonio da humanidade, pero vamos a ter que facer, lógicamente, vannos dar, vai ter as súas fortalezas, pero vai ter as súas debilidades, non? Como gestionamos eso, como cuidamos o patrimonio e logo non caer no show turístico que xa se empeza a ver en algúns sitios como que isto ten que ser un show. Un tema folclórico ou tal. Aquí temos uns pilares moi importantes que creo que todos somos conocedores deles e creo que é donde temos que fundamentar.
O viño é un subproduto ou un produto das viñas. En este momento, a nosa viticultura é humana, é dicir, traballamos cas mans. Non temos máquinas, nin podemos ter máquinas. Temos un problema moi gordo que, además, chegaron a épocas dos drones, pero só se autorizan para matar nas guerras. Non nos deixan nin traballar cos drones, que non temos legalizado o traballo con drones para aplicar produtos. E cal é o que problema? pode ser a salvación. Claro, para os tratamentos... Claro, é que a min un dron en unha hora me dá O 5 sulfato- hectáreas. 5 hectáreas de Sí, 5 o hectáreas. tratamento Claro. fitosanitario. E cal é o problema? Pois que aos meus 5 ou 8 empleados que poño para dar o tratamento levalles 20 días. Entón temos que avanzar. Pero cal é o problema? Quer dizer, é un problema de O problema- aviación civil, é un problema No, de o que a administración o problema é que non é... non hai legislación. Primeiro Non hai creouse a legislación. máquina, pois hai que Pero se legislar. non hai legislación Entonces, para non permitir é iso- europea, é un problema de Europa e, bueno, aquí O sea, non é- temos hoxe a quen tirar Vamos a un ver, pouco pero da non é legal. chaqueta. Fernando, Sí. non é legal para utilizalo No, non. porque non, o sea, non Que hai tes legislación. permiso. No, Claro, non hai Non che legislación dan que cho permisos, permita. non tes permisos para aplicar produtos Claro, pero ese químicos. valero legal debería che permitir, porque que normativa aplican? É que se me De que permiten a espantas min os tamén, corvos? tamén De que lle per- espantas os corvos? Perdón. De que espantas os corvos co... Non vai por aí os tiros. O tema é que un dron, o problema do dron é que é unha nave que a podes pilotar e Xa. que se me autorizan a min vai autorizar a Amazon. Entonces por esa ventana ven Amazon, che chega cun dron e... Xa, Me explico? Debe ser ese o problema, non? vale. O problema de seguridade. Claro, non se, únicamente se se fai unha discriminación a favor deste tema. Pois temos aí o alcance noso eso e podemos incurrir nunha sanción pois de 30, 40 ou 50 mil euros por aplicar un dron. Moi Entonces, quero dicir que temos solucións, pero que hoxe que está aquí a administración ten que, senón isto queda abandonado. E ahora mismo creo que é o comentario diario en todos os sectores. Eso che quería comentar. Entonces, que comentario? O Que comentario comentario? é que non De ten que xente, non hai relevo, a xente non quere traballar no campo. E o turismo que está subindo moito ten que estar equilibrado ca agricultura. Se a agricultura se desequilibra, o turismo vai a fracasar. Porque non veñen aquí a dormir e a descansar solamente, veñen a emocionarse e se emocionan pois vendo os paisaxes, vendo a viticultura, vendo moitas cousas. Entón, este tema de patrimonio podemos abordar de moitas maneiras. Eu sería feliz con que fora patrimonio da humanidade, porque, en primeiro lugar, penso que, o pensei algún día, non? Cando decidín facer este proxecto, sentado un día na Ribeira, e que eu son unhas personas, son un Quijote da vida neste caso, porque recibín un encantamiento e con 70 anos sigo encantado. O sea, isto é como incluso, non sei, además hasta xa teño solicitado que o día que morra que me deixen cuidar a viña do Señor. Imagínate hasta que extremo estou chegando, xa de obsesión. Pois eli tampouco De deixan obsesión, drones, non? Eli tampouco se poden Por utilizar eso os che digo. drones, Entonces, vamos, creo que é un bon foro para debatir e que daqui salga algo importante para que as persoas que teñen responsabilidade e poden, pois, lle poñan xa un poquinho unha pequena solución para poder... O tema da viticultura é a pedra angular da Ribeira Sacra. Bueno, vamos a rematar, pero quería facer unha pequena reflexión para os tres. Estades, compartides proxectos, sinerxias, estades en contacto, en vez de cada un desenvolver a súa actividade individualizada, que lóxico, hai algún interés común para que, por exemplo, vos os tres, e supoño que os da segunda mesa redonda tamén, para que vos vexades e compartades alo menos esas inquedanzas. A ver, Xavier. Pola miña parte, seguro que sí. Para min ábrense dúas portas magníficas. Eu estou sempre a favor da cooperación e mesmo ali onde estamos cooperamos con outra xente que está tamén traballando dunha forma así e claro que sí, o sea, que creo que a min polo menos persoalmente sirve para entablar unha relación seguro que productiva. Javier? Sí, isto o que eu fago non deixa de ser un complemento do que ben di Fernando, que
que sin o viñedo xa nos quedaríamos sin a joia da corona, entendes? O sea, casi non tendría ni sentido nin barcos ni nada, ¿no? O sea, quedaría aí. O sea, eso que é un sector que no que traballei e, bueno, e ainda sigo traballando, que sigo facendo viño para mí, claro que necesita, o que dice el, necesita esa axuda, ¿no? Ese poder innovar algo, porque eso, porque non hai xente, non hai quen ahora quen traballe ni que faga isto. E ao mesmo tempo un negocio como ten Fernando, eu saco pues, algún cliente meu xa foi ali, xa fomos ali a comer e tal, que viñeron facendo o camiño, que ao mesmo tempo que tamén eran conocidos del, o sea que cosas sí que se poden facer entre os tres, perfecto. E Fernando? Hombre, é fundamental, porque as actividades empezan a mañá cedo e terminan a noite, o sea, non van estar todo o día visitando viñedos, non van estar tal. Despois de comer, pois nós creamos un circuito con moitas actividades da zona, na cual pois compartimos e hai unha moi boa relación con todos os sectores, no cual pois colaboramos e, oye, que va a hacer usted hoy a la tarde? ¿Le puedo ayudar en algo? Nos temos dúas personas son teléfono diarias e logo temos dúas personas en enoturismo que axudamos a donde quere ir usted. Pues mire, ¿qué puedo hacer ahora a la tarde? Pues mire, puede ir usted a tal sitio, aquí hai outras actividades, non? Eso somos aínda unha pequena familia que podemos entre todos colaborar e sumar esas sinergias que producen os negocios, non? Xavier Ferreiro, do proxecto Herbedeiro, Aldea Sonora. Javier Rodríguez Pintos, promotor de Camiño do Monxe. Fernando González, representante de Adega Algueira. Moitísimas gracias, un placer e até a próxima. E a seguir traballando con ese empeño, vencendo todas as dificultades, deixando no aire tamén algunhas advertencias e tamén algúns deberes para a Administración. Moitísimas gracias. Gracias. Bueno, a todos vostedes, ahora vamos a facer un pequeniño alto para o café e voltamos de seguindo na segunda mesa redonda. Ata agora.
Bueno, pues de nuevo buenos días. Muchas gracias. Vamos a la segunda y última de las mesas redondas relacionados con el motivo que nos ha llevado a estar hoy aquí en el Parador de Santo Estevo, que no es otro que el dar un empujón o un impulso, el definitivo, ojalá, para la declaración de Patrimonio de la Humanidad de la Ribeira Sacra. Muchas gracias y también saludamos, por supuesto, a cuantos nos ven a través de la señal en directo de Telemiño, a cuantos nos ven a través de la señal de laregion.es y, por supuesto, también en El Progreso, elprogreso.es, porque esta es una iniciativa de los dos periódicos de la Galicia del interior, de La Región y de El Progreso. Bueno, están ya sentados en sus lugares los tres ponentes, los tres participantes de esta segunda mesa redonda, que lleva como título Patrimonio Vivo, Naturaleza, Memoria y Producto Local. En definitiva, bueno, este es el título genérico, luego ellos irán traduciendo a cada una de sus particularidades, a cada una de sus actividades, los mensajes. Les presento ya. Está con nosotros Manuel Carrete, que es historiador e impulsor do Museo de Arte Sacro de Castro Caldelas. ¿Cómo está, Manuel? Un placer, encantado. Encantado de saludar también a Gaspar Bernárdez Villegas, que es doctor en Investigación Agraria e Forestal, coautor dos catálogos das árbores enlleiras dos concellos de Prada de Sila e Sober e recuperación da sobreira da Barca. Como estás, Gaspar? Un placer. Encantado. José Miguel Vázquez Fortes, representante da Josefa. ¿Cómo estás, José? Muy bien. Bueno, pues empezamos por el señor Carrete. Te escuchamos, por supuesto. Adelante con tu intervención. Pois nada, impulsor é a alcaldesa que é moi insistente nestas cousas. Bueno, eu viñen de Barcelona, o sea, son catalán, aunque son de Quiroga, que aquí tamén está o meu alcalde do Polo da Seara. Ela tiña unha idea de facer un museo de arte sacro. Non é un museo en sí, é unha sala de o que sería unha cousa máis grande, que sería o Museo Antropolóxico da Ribeira Sacra, que temos registrado desde fai uns anos. É unha sala máis. Temos dous edificios e un terceiro en ciernes para modificar, o sea, para aumentar a colección. Entonces, nos fixemos o meu discurso histórico que se fixo foi rescatar a historia de determinados persoeiros que existían en Caldelas cos temas religiosos, porque era unha igrexa, era arte sacro, pero non vamos a hacer unha colección de cruces, ou, por exemplo, temos moi preto o Monforte de Lemos ca colección das Clarisas, que é maravillosa, o Gregorio Fernández, relicarios de Nápoles. Nós temos relicarios, foron unha exposición da Xunta, que organizou a Xunta, como Lora Santidade, pero queríamos facer un contexto, sempre falo co cura do meu pueblo, que hai que expandir, internacionalizar o conflito. Internacionalizar o conflito é unha cousa pequena, que é dun concello que é Castro Caldelas, facela que a conozca a xente que ven de fora, pero por referentes tamén de fora. Entonces, na Guía de Galicia, que cumple ahora 100 anos de Otero Pedrallo, falaba, por exemplo, do carmelita José de Jesús María, que era Arias Quiroga, de apellido. Quiroga, un apelido moi de Caldelas, de San Clodio, que tamén vexo o alcalde de Quiroga. Compartimos esos lazos familiares. No século XVI temos un relicario que se mandou traer por un secretario de Felipe II e sale este carmelita. Entonces a xente non lle falamos que é un relicario de las 100.000 vírgenes, tamén lle decimos, pero poñemos en relación ca historia universal, con Santa Teresa de Jesús e con Felipe II. Porque Santa Teresa, por José de Jesús María, era carmelita descalzo, biógrafo de Santa Teresa, un señor de Caldelas que publicara 21 libros no século XVI, e logo, cando morreu, seguiron publicando libros del sobre a vida de Santa Teresa ou sobre San Juan de la Cruz. É importante. Entonces, eso non había datos, non había as referencias que facía Don Vicente Risco ou Otero Pedrallo. Ahora ampliamos. É claro que un secretario de Felipe II, tamén fora de Caldelas, fora secretario de Felipe II dun pueblo tan pequeno que universalizar todo. Entonces, la referencia dele é ao santuario que hai, que é da Virgen dos Remedios, que antiguamente era do Prado, e que era un personaje importantísimo na corte, que el nunca se esqueceu do seu pueblo. Pois, como eso, temos unha obra, un retablo, que é de Gregorio el Español, que facemos referencia con Santiago. Pertenecía a Castro Caldelas, a diócesis de Astorga, e como un señor, un escultor de la diócesis de Astorga, dá o salto a Santiago, porque foi moi importante ese retablo renacentista para a zona toda da Ribeira Sacra. Se cambiaba o estilo, se cambiaba un arte.
Entonces fai en Santiago a sillería do coro da catedral, que despois de moitos avatares ahora está en San Martín Pinario, ou o retablo das reliquias de Santiago, é importante. Despois temos dúas tellas en lingua galega, tellas en un arte sacro, pois sí, porque eran do convento de Camba, que agora a Xunta está facendo unhas excavacións arqueolóxicas, que sempre houve vida, desde a época romana, sempre houve vida religiosa, había unha área dedicada a diosa Navea, e logo encontramos agora o que hai, o santuario, e o santuario, o mosteiro. O mosteiro é un dos primeiros da Ribeira Sacra, se crea pola influencia da Vía Nova, da histórica Augusta, a Brácara Augusta, e a crea don Diego, obispo de Ourense. Pertenecía á diócesis de Astorga, e crea ali porque él conoce a los seguidores de San Frutuoso de Braga, un dos santos máis importantes na Edade Media, a San Genadio e San Valerio. E funda ali un mosteiro dúplice, que claro, ahora vamos ali vemos unha igrexa, pero o que é importante son toda a vida que hubo durante moitísimos anos. No primer texto de Monte de Ramo, que pone Riboira Sacrata, que firma ese documento é o abade de Camba. Tenemos Castro Caldelas, unha poboación noble del conde de Lemos. Temos Camba, a casi 2 kilómetros, Monacato, e a outros 2 kilómetros temos el Foro del Bonoburgo, un texto en lingua galega, 1228, o primer texto que se conoce como lingua galega. Entonces isto dá que a igrexa non sea solamente un almacén de pezas religiosas, sino que esas estén contextualizadas. Primeiro, como había nova e co tema do Monacato, peninsular, de San Frutuoso. Por outro lado, o arte que sobresale dos límites da Ribeira Sacra, non solamente hai o románico, sino temos outras corrientes, e logo a lingua é tamén importante. Temos a traducción da Biblia en galego, que fai un Caldelao, Casado Nieto, despois do Concilio Vaticano II, que tamén ten que estar na Iglesia. E logo tamén temos cousas que non son católicas dentro do Museo de Arte Sacro, como é a familia xudea de Caldelas, de los hermanos Guadalupe, que son un médico de Adriano d'Utrecht cando se convirte en papa, o sea que era importantísimo, era médico de Carlos V, e esos avós foron médicos dos reis católicos, protomédicos. Non o digo eu, todo é un estudio que se fai a través de, neste caso foi a través de cosas de documentación de hidalguía que reclamaron os títulos nobiliarios que lle dera Carlos V, os seus descendentes, e conocemos todo eso. E iso podes atopar en un espacio pequeno, pero vai en contexto Cavila de Caldelas, porque hai un castelo que é maravilloso, que é monumento nacional, que estamos en unha zona que é Vic. E entonces, se vamos a números, que antes estaba escoitando números, nós temos claros. O ano pasado tuvemos máis de 35.000 visitas pagadas. O sea, a 2 euros, témolo claro. E logo as gratis xa non as contabilizamos, porque teríamos o doble. Porque é auditorio, é biblioteca, fanse, ou por exemplo, este fin de semana tuvemos ali esta Travel, non sei que, un nombre en inglés así tal, de competición de 38 horas. Eso é un potencial turístico e además cultural. A cultura, o sea, necesitamos a veces axudas para poder emprender todo eso. Va por o señor conselleiro, por o señor director xeral de Patrimonio, que por cierto, hai que decir que moitas gracias a eles e aos antecesores deles, que sempre colaboraron con ideas absurdas que se nos salen a mí o a la alcaldesa, así. Vamos a pedirle un solideo que nos lo firme el Papa. Pues nos lo firmou el Santo Padre Francisco a través del dicasterio en Roma, que chegamos hasta eso, pues nos lo dedicó a Virgen dos Remedios. Entonces, por eso somos moi pesados, a veces conseguimos as cosas por ser moi pesados. E logo la interrelación con os compañeros de agora e os de antes, por exemplo, con Quiroga temos moita relación, ou con San Clodio, a través destas familias de los Quiroga, de Andrés de Prada e todos eles. En la iglesia do hospital teñen un patrimonio enorme con un montón de tumbas dedicadas á familia de los Quiroga. E en Torbeo tiñan un de los Quiroga que foi gran maestro de la Orden de San Juan de Jerusalén en Rodas. E todos teñen relación. E agora, internacionalizando e finalizando, porque se non soltar un rollo histórico absurdo, decir que, por exemplo, cando enseñamos as cartas de José de Jesús María e todos os libros, sempre facemos relación para que a xente visibilice el personaje da época, xa que non temos un cuadro ou tal. Decimos, saben en Toledo que hai el entierro del conde de Orgaz? Pues que non era conde, que era el señor de Orgaz. Pues quien está haciendo San Agustín enterrándolo, que era el cardenal Gaspar de Quiroga, ese era tío de José de Jesús María. E cando falamos de Santa Teresa, en as cartas de Santa Teresa,
tamén aparece esta familia. E se falamos de los indigenistas, ou agora que está de moda isto en América Latina, Tata Quiroga, o Vasco de Quiroga, foi o primeiro obispo de Michoacán, que era tío abuelo deles. Entonces xa lle poñemos cara na Idade Media ou xa en época moderna a personajes que a veces pasan pola historia sin a xente ter unha referencia física. E non quero enrollarme máis. Bueno, moitas gracias. Os Quiroga casi teñen a mesma trascendencia que os Medici en Italia, Temos Castro Caldelas. Bueno, non me digas que hai un Medici... Sí, hai A ver, creo que é Cosme, e que está casado non con un Quiroga, sino con caneta dun conde de Lemos, o único conde de Lemos que viviu e morreu en Castro Caldelas, Leonor Álvarez de Toledo e Osorio, que estaba casada con un Medici e o seu neto foi rei de Francia, con lo cual internacionalizamos o conflicto. Estamos en todos os sitios. Moi ben. Mira, Manuel, que grado de coñecemento ou de descoñecemento crees que había ou ainda persiste sobre a historia desta comarca coa experiencia que tes do Museo en Castro Caldelas? Temos moitas iniciativas en moitos concellos, saben, no que hai algúns alcaldes que sempre estamos tocando as narices en moitos concellos. Entonces, hai que facer as cousas de raíz. De raíz, cando me refiro á historia local. Hai xente que a veces pedimos cosas absurdas, como son para... Mire, pedimos un diñeiro a cualquier administración para facer un libro de unha cousa como, por exemplo, fotografías, para que non desaparezan. Eso foi fai 15 anos ou 14 anos no Concello de Quiroga. Fixemos un libro que pertenecía ao Concello de Quiroga, Caurel e Ribas de Sil. Ese libro neste momento non sería posible, porque a xente morreu, xa se nos perdería parte da historia. Pero como eso, poderíamos falar de todo, ahora neste concello que estamos, os afiladores que había en Barcelona e todo o traballo que levaron a cabo, por exemplo, para o tema da democracia, por exemplo. Conozco unha familia Carballo que eran paragüeiros e un deles fusilaron na plaza da Catedral de Barcelona, que son cousas que isto a xente que ven, eu sempre digo, isto é tema histórico, e isto se traducimos en números e en tema de turismo, a xente que ven de fora tamén quere saber eso. Porque tú tens que plantear un concello pequeno, ten que plantear 2 días, un fin de semana para unha persona que veño de máis cerca, Coruña, Santiago ou Vigo, veño 2 días a Concello de Neguera de Ramuín ou von a San Xoán de Río ou von a... Pois tens que plantear 2 días para que estén ali. Entonces, a cultura é moito... Temos unha cousa que cando falaban antiguamente desde as radios cos alcaldes desde Barcelona, que eu estaba en Barcelona, me dicían, e alcalde, que tene que ver en su pueblo? Temos moito verde, monte, pero non camiños. Temos moitas iglesias pechadas. Hai que darlle a xente cousas que sean accesibles, e se non son accesibles dun xeito, que sean accesibles do outro. E a xente que ven quere saber. E a xente ven predisposta, en moitos casos, porque o vexo ali no castelo, que queren comprar cousas, queren comprar guías, queren saber de onde veñen, porque queren explicar. E eses son os millores altavoces que temos tamén nos sitios. Vas a viñen este fin de semana fun a Málaga e a xente pedía viño da Ribeira Sacra. É unha marca xa, é unha identificación do país. Igual que os produtos que temos, os queixos, temos moitísimos produtos que a xente xa demanda fora. Conozco o mercado de Barcelona, que ven moitísima xente, se vamos a coller os números teríamos que miralos, pero temos moitísima población que ven de comunidades autónomas onde a marca Ribeira Sacra está indo, o sea, que está chegando a unhas cuotas que non eran conocidas neste momento. Falando de portas, que portas se poden abrir, por exemplo, para o Museo de Castro Caldelas na eventualidade que se consiga a declaración de Patrimonio da Humanidade? Haberá un antes e un despois? Sí, hai que... Nunca se pode ser conformista co que se ten, hai que reformar moitas cousas, temos moitas cousas mal, porque temos que mellorar, e hai que reconocer primeiro o error para poder mellorar, se non o reconoces non melloras. A festa dos fachos está declarada de interés autonómico, pois por que non se busca un nacional? Porque hai cousas que son de interés, ou por exemplo, en Santa Tecla, as cocas e os danzantes, que colabora o Concello de Castro Caldelas ca Diputación a través da Escola de Danza, ou moitísimas cousas que ademais que esas cousas que son de un día, que pasan, tiñan que quedar para que cando veña a xente que a vexan, porque son cousas inmateriales e interésalles. Ahora se abriu unha sala dedicada
os fachos. E hai outra sala dedicada ao irrio, e isto choca moito ca xente que ven e iso gustalle, pero claro, temos que modificar moitísimas cousas para ir adecuando as cousas tamén ao tempo, porque todo pasa de moda. Moi ben, pois moitas gracias, Manuel Carrete. Moitas gracias. Gaspar Bernárdez Villegas, que non Quiroga. Dos poucos... Casi. Dos Por poucos que parte se de nai escapan. teño aí algo de parentesco. Exactamente. Bueno, escoitámoste tamén. Bueno, eu quero comezar dando as gracias á organización e a Luís Guitián do Concello de Sober, casi xa considerado un amigo, non só o alcalde, por este convite ou esta invitación para falar de árbores, non directamente a min, sino a alguén a darlle voz a este patrimonio cultural que se pode chamar tamén na Ribeira Sacra. E despois deste agradecemento vou enlazar con unha historia co compañeiro historiador, porque falabas antes dos Quiroga e da iglesia do Incio, non? Que ten a curiosidade de ser de mármol, etc. Pois a Casa Grande que hai ao lado ten dúas árbores catalogadas como senlleiras, que son os altiprestes de Lawson, e que poderían cambiar a historia da introducción das árbores en Galicia, ¿no? Porque hai documentos que teñen guardados nesa casa que din que esas árbores foron traídas por os antepasados a finais do século XIX desde Filipinas, cando é unha árbore que nativa da costa oeste dos Estados Unidos, non? Entón, bueno, non deixa de ser unha anécdota, non vamos a misturar o Incio neste percal que bastantes árbores temos na Ribeira Sacra, pero me chamou moito a atención, non? Como fomos nos achegando e digo, bueno, pois xa temos un nexo, xa temos unha unión. Bueno, eu veño a falar de árbores porque de outra cousa non sei, entón, bueno, de árbores singularmente das árboles singulares, no? Das árbores senlleiras de Galicia. En Galicia hai un catálogo que naceu en 2007 que recolle as árbores, vamos a chamar, máis importantes do territorio, no? Pode ser por fins, ou sea, catalogadas porque teñen unha historia particular, porque teñen moitos anos, porque teñen unhas dimensións extraordinarias, etc. E chama a atención porque na Ribeira Sacra, no primeiro catálogo, como decía, creado en 2007, apenas 7 exemplares formaban parte deste catálogo, no? Hai que ter en conta que se collemos os concellos que conforman a mancomunidade da Ribeira Sacra, no? Que creo que pasan de 20, son en torno a 26, non siquiera hai unha árbore por cada un dos concellos que conforman este rico patrimonio. Para poñer isto en contexto, e un exemplo absurdo é no Pazo de Rubiáns en Vilagarcía ou no Pazo de Santa Cruz de Ribadulla en Vedra, hai máis árbores no seu xardín catalogado que en toda a Ribeira Sacra. Creo que, sin desmerecer aquelas árbores, tampouco é o meu obxectivo, creo que é algo que hai que facelo mirar, no? Por parte de todos, dos responsables de patrimonio natural, en este caso non só dos da Xunta, aquí non quero acusar a ninguén, sino invitar a todo o mundo a facer esta fonda reflexión, no? De por que en 26 concellos apenas hai 7 árbores catalogadas, algunhas das cales morreron neste proceso, vamos chamar así, como o Castiñeiro da Regadiña en Manzaneda, outros foron incorporados máis tarde, como a Nogueira de Santa Eulalia de Licín en Osaviñao, e xa está morta despois da súa incorporación, outras foron incorporadas máis tarde e ainda siguen vivas na actualidade, no? Como pode ser o Castiñeiro de Entrambolos Ríos ou, como ben comentaba antes, a devesa do Pazo de Cartelos en Carballedo, no? O catálogo foise ampliando, o catálogo de árbores senlleiras da Xunta, pero apenas 2 exemplares pasaron a formar parte deste catálogo e dos cales decía que un deles tristemente xa está morto, xa non forma parte deste catálogo. E volvendo outra vez a un pequeno exemplo, no? Decía que hai solo 7 exemplares incluídos neste catálogo. Aquí ao lado, no Concello de Parada de Sila, e seguro que todos vos sona o Souto de Entrambolos Ríos, sí. En Entrambolos Ríos hai 7 castiñeiros que superan en dimensións a moitos dos castiñeiros que conforman o actual catálogo. E aparte deses castiñeiros está o ameneiro máis grande de Galicia, hai 2 bidueiros que son sensiblemente de maiores dimensións que o único bidueiral catalogado en Galicia, que é no Couto de Sares, en Aveiga. Quero decir que con un traballo de campo e despois de gabinete, evidentemente, pero hai que identificar as árbores en campo un pouquiño, ni siquiera moito, un pouquiño máis exhaustivo,
poderíamos atopar moitas outras singularidades. Este ano fixemos o catálogo do Concello de Sober, por iso estou tan agradecido ao meu querido Luís, e, por exemplo, no Souto de Valguaire, no Souto das Casas, hai exemplares de castiñeiro que son realmente, eu o podo decir con certa perspectiva, porque levo máis de 20 anos traballando con árbores en lleiras, e hai árboles que realmente quitan o hipo, o sea, de cando un empeza a tomar a cinta métrica e os aparatos para mirar a altura das árbores, se dá conta de que non é que teñamos pouca canteira ou pouco futuro neste tipo de catálogos, sino que o que temos é moi pouco traballo asociado a cada un destes catálogos. Esta ferramenta, os catálogos municipais, tendo en conta que aquí hai unha mancomunidade, que hai unha idea moi potente de poñer en valor toda a Ribeira Sacra, creo que un dos patrimonios fundamentais e básicos, sin desmerecer o románico, ni as viñas, ni as demais outras singularidades deste territorio, creo que a combinación ou que o plus que pode dar ter máis árbores identificadas, poden estar no catálogo galego, formar parte de catálogos municipais, que o señor presidente da Deputación de Ourense se anime a facer un catálogo provincial, non sei cal sería a figura exacta, que tipo de legislación debería ir asociada, etcétera, etcétera, pero polo menos si ter un fondo listado en cada un dos concellos das árbores que son singulares en cada un destes concellos para ter certo cariño. Evidentemente aquí os problemas do urbanismo non son a principal problemática, ou que alguén vaya a construir unha casa, etc., ou tire un árbol para este fin, pero bueno, ter identificadas estas árbores sería moi, moi importante. E así, para acabar, hasta que me fusiles a preguntas, no, en absoluto, quería comentar unha anécdota que bueno, levo traballado na Ribeira Sacra bastante tempo, en distintas contornas, desde o plan de navegabilidade do Cañón ata distintos catálogos de flora e arbolado singular, e tiven a sorte fai uns anos de acompañar os inspectores da UNESCO, os inspectores que viñan a avaliar esta candidatura. Me pediron que os levara desde a Casa da Luz para as pasarelas do Río Mao, un lugar espectacular, como non pode ser de outra forma, diseñado por Isabel Aguirre, directora naquel entón da Escola Galega de Paisaxismo, e ao acabar, digamos, esta parte máis non é formal, que estaba no programa, a parte máis programada, insistín en que había que ir a mirar o Souto de Entrambo-los Ríos. E tiven a sorte de que dous dos inspectores eran como a min, de formación forestal. E o que miraron ali creo que impulsou bastante a candidatura. Ah, sí? Sí, porque de verdade que o digo, hai árbores na Ribeira Sacra que dan medo, dan moito medo. E para barrer xa para a casa de todo, hai moitas árbores moito máis bellas que moitos mosteiros. Creo que este valor singular tamén debe ser recoñecido. Non é competir, non estou dicindo... Maiores, o sea, de máis idade... Moito máis bellos, sí. Que os mosteiros? Que algúns dos mosteiros, non todos. Algún podesme decir, ou podenos decir? Sí, mira, o Castiñeiro de Pumbariños, no Souto de Rozavales, en Manzaneda, contando este amplio espectro de mancomunidade de concellos que forma a Ribeira Sacra, esa árbore declarada tamén monumento natural pola Xunta no ano 2000, se atribúen 1000 anos de idade. Eu sempre digo tamén, para non pasarme de listo, se eu digo 1000 e este caballero di 1200, podemos estar a discutir 3 días e aquel caballero di 800 é a mesma conta, non? Pero quero decir, tampouco se trata, como decía, de competir en estas competicións que por enriba non teñen forma de saberse, na caso das árbores falo, pero si poñer en valor un patrimonio cultural, porque por riba son árbores, en 1000 anos cantas xeracións de xente de Manzaneda se subeu a esa árbore a demoucalo, a aproveitar as súas varas, non? Canta xente pasou coa serra para aproveitar, cantas casas na vila de Manzaneda hai feitas con vigas de ese exemplar. E xa non falo do resto das árbores. Moi ben, bueno, estamos nun espacio que documenta presencia dende o século VI, neste parador, polo tanto... Non este. Exacto. Bueno, das 7 especies
senlleiras. Cale, baixo o teu punto de vista, a senlleira 100%, e desde outro punto de vista, si hai riscos de que podemos quedar a volta de pouco tempo en 6. A especie, te refires a árbore en concreto? Sí. Non podo. Non podo porque as quero a todas como os meus fillos. Xa. Podo decir cal é a especie, ou para a miña forma de miralo, a especie máis representativa da Ribeira Sacra, evidentemente o castiñeiro. Castiñeiro. Dentro deste castiñeiro está o castiñeiro do Souto da Rambigoa en Nogueira de Ramuín, está os castiñeiros de Valguaire, por exemplo, en Sober, a pesar de non estar no catálogo, están os castiñeiros do Souto de Rozavales en Manzanedo, o castiñeiro de Pumbariños, o da Regadiña está descatalogado porque morreu, o este de Trámbolos Ríos, temos un montón. E, tristemente, a amenaza non é que este ás portas, a amenaza entrou pola porta para dentro e xa está dentro facendo desfeitas. E como todos fostes apuntando, e seguro que seguiremos apuntando, o principal problema é o abandono, o despoboamento, porque os castiñeiros de Moucados, eu teño un castiñeiro con 9 metros de roda, e isto se di pronto, un árbore de máis de 3 metros de diámetro, o principal problema dese castiñeiro é el mismo, porque polo chan nacen novas varas, con moitísimo máis vigor que unha caracocha de, vamos poñer, de 300 anos, que xa está... Bueno, pois como a miña abuela, ¿no? Que esa ao final non corría moito. Pois isto igual, a árbore non rebrota con demasiado vigor, pero sí as canas que salen desde a súa base, que acaban por afogar a propia nai, ¿no? Bueno, moi ben. Unha abuela con 300 anos ten unha reportaxe, Sí. Ten unha reportaxe. Bueno, pois, Gaspar, moitísimas gracias. Un placer. E enhoraboa tamén polo teu traballo. Un placer. Moitísimas gracias a vos. José Miguel Vázquez Fortes, representante da Josefa. Escoitámoste tamén. Vale. Supoño que estou aquí por a recuperación dun produto, bueno, dun queixo, de agroalimentario, dos queixos tradicionais que había en Galicia. Digamos que polo que forose perdendo, entonces eu enfoquei, bueno, a miña actividade na recuperación deste tipo de produtos. Estou moi relacionado co agroalimentario, interesa moito o sabor. Entón, bueno, pues, foi un pouco latoso como desarrollei todo o criterio, porque fui buscando señoras que ainda os facían na casa, que ainda lles fermentaban, porque ahora si, bueno, os que sodes aquí de Galicia, sempre bichedes nas feiras xente vendendo queixos, que se facían na casa co excedente de leite, era un mercado permitido. Eses queixos, eu dábame conta, porque o meu pai tiña unha frutería e empezou así, sabes, iba polos queixos, maduraba ali en palla. Bueno, era un rollo de pequeno, ese sabor perderase, para min había desaparecido. Entón, dixen, isto podráse recuperar, non? Dareino recuperado. Entón, busquei señoras que indo facían na casa e que lles fermentaban, é dicir, que o queixo evolucionaba, que non me vendían blanco, e non pasaba de ser blanco, ou como ías así, ou non tiraba. Entón, cheguei a ter 42 señoras, e desas 42 señoras que ainda seguían producindo, estou falando fai 20 anos, máis ou menos. Ahora xa prácticamente vou a algunha feira, pero non vexo nada que fermente de forma natural. Bueno, outro día encontrei uns de San Simón do Cebreiro, que facían na casa, encontrei queixos tradicionales, que eso xa pensei que non iba a topar, que iba a ser imposible. Pero bueno, se encontrei unhas señoras que ainda facían na casa, en forma de ladrillo, como era antes, a principios do século XIX, principios do XX, eran ladrillos, non ten a forma da hora. E gardan a tradición, espero ir podelas gravar dentro de pouco. Pero bueno, eso a falar de outra cosa. Bueno, xuntei as señoras, dime conta que algunhas veces estaban ben e outras estaban mal. Sabes? O sea, porque o queixo dunha señora podíame saber ben no inverno ou mal no brao. Sabes? Entón empecé a preguntarme por que pasa aquí. E dime conta que non había nadie que fixera un traballo sobre os queixos galegos. A Galicia ten 4 denominacións de origen de queixo e nadie sabe que baterias interviñen nesas denominacións. Sabes? Por lo general compramos baterias de outros estados e botamos. Non sei se sabedes como se fai un queixo, pero máis ou menos o queixo, un queixo, digamos, normal, non? Pasterizas o leite, o sea, matas a microbiología, añade a microbiología que ti queres que funcione. Entonces, que estaba pasando en Galicia? Que non había nadie que tuvera microbiología galega. O sea, non hai nadie que teña microbiología galega. Compramos microbiología por francesa, italiana, danesa, de outros lados. Entonces, claro, eu para facer o meu queixo tuve que facer o que como facían na Edad Media, ou non tanto na Edad Media, no siglo XIX, deixar que evolucione de forma natural, unha que se chama unha fermentación espontánea. Non lle añado máis que sal, pero iso oblígame a cuidar moito as vacas e os prados.
porque teño que manter a miña bacterioloxía viva. Claro, os meus traballos ahora nestes últimos anos están indo en extraer bacterioloxía galega, que aquí con a Universidade de Vigo, con o catedrático Javier Carballo e Juan Centeno, estamos extrayendo bacterioloxía, levamos 3 anos, e creo que, por exemplo, que a Galicia Central temos traído todo tipo de bacterias que hai e lévedos que influyen no queixo. Claro, agora, mellor, se encontrei estas señoras, pues damos un salto tamén a outros lados. Pero, bueno, basicamente estou aquí pola recuperación dese sabor, dese produto tradicional, que, a miña forma de ver, añádelle valor á zona, sabes? O sea, os sabores da zona, cando viaxamos, non só queremos ver. O sea, polo menos eu quero comer a comida dali. Sabes, non quero ir a comer un sitio internacional, sabes, unhas guiozas, pues vou a Macedonia. Comer unhas guiozas non me ten ningún sentido para mí. Entonces, pues, eso pásame. Entonces, interésame que os sabores de Galicia se conservaran, e máis os da miña zona, non? Que son da Ribeira Sacra, interésame moito que se conserve, como conservaron no viño. O sea, as variedades que había despois da posguerra, plantáronse variedades moi productivas, pero que non tiñan moita representación en Galicia, por exemplo, o Jerez, non? Pero claro, chegou ás denominacións de orixen e fixeron a recuperación das variedades autóctonas que me pareceu, para min, excelente, esa recuperación dos merenzaos, dos brencellaos. O sea, para min deu un cambio do que era o viño que cando había na miña casa, que estaba feito basicamente con variedades castelanas ou andaluzas, as variedades de agora deu un cambio. Entonces, pues, creo que o mismo pasa por outros produtos, sabes? José Miguel, desas 42 persoas que facían... Perdíme. No, pero volvemos enseguida. Cal eran ou cales son as razóns polas cuales ti detectabas de que non había digamos que un criterio homoxéneo para facer un produto de calidade? Vale, iba a contar eso, pero fui por outra rama. Non empezou a falar e non paro. Bueno, as señoras... Bueno, esa é a pregunta, por que sale ben, por que sale mal? Ou porque sabe dunha maneira diferente en maio... Había unha bacterioloxía que eu... O das 42 señoras. Sí, pero eso mismo. As das 42 señoras... Había algunhas que salía ben, pero porque tiñan a bacterioloxía correcta. Despois había problemas de elaboración. Vale, porque a forma de elaborar de Galicia tamén se perdeu. Nadie sabe elaborar como se elaboraba en Galicia. Pasamos a elaborar con técnicas máis europeas, como, polo general, elabórase con unha técnica holandesa, que un lavado coallada, que eso aquí nunca se facía, sabes? Entonces, había primeiro, algunhas tiñan baterías malas, a bacterioloxía non era boa, polo que fora, porque non tiñan unhas baterias, porque dentro das baterias que ten, tiñan unha que daba moito sabor a establo, por exemplo. A establo? A establo, sí. É moi característico do queixo galego, Do queixo galego tradicional, as baterias que teñen un toque establo, que é o gallego tradicional. Hai unhas baterias que o dan, pero claro, se é moi fuerte pode ser desagradable. Ou se dan a cabra moi fuerte, un castrón, pois pode ser desagradable. Entonces, claro, pues algunha señora tiña algunhas baterias que eran moi potentes nese sentido, entonces esas non valían polo tipo de... E despois había problemas de elaboración. Eso foi máis difícil de corrixir. O meu queixo chamase da Josefa, porque a Josefa foi a señora que estuvo disposta a investigar comigo. É moi difícil chegar a unha casa de alguén que leva facendo queixo 50 anos e dicir, te cometes un error. Porque dicen, tía, es tonto, que te pasa? Entendes? Claro, ir a arreglar a casa de alguén cando levan 50 anos facendo, pero tú... Era moi difícil, sabes? Eu teño un caso dunha señora que non quería comprar un termómetro nin para atrás. Era unha señora, mira, iba a comprar os queixos todos, era dunha aldea cerca de Friol, de Xia. Ali foi moito frío. Ali inverno, ali estás ás 10 da mañá menos 4. Eu dicíalle, mira, os teus queixos están ben no inverno, pero están mal no brao, porque se enfría o leite. E dicía, mira, ti eres listo. Enfríachese no brao aquí que fai calor, e no inverno que fai menos 4, enfríaseme no brao. E dicía, sí, e te arregla o compra un termómetro para baño María. Enfríachese no brao, porque sempre que chego no brao estás falando cabeciña co caldero de leite aquí, e sempre que chego no inverno estás co caldero de leite pegada a cociña de ferro. Ah, amigo. Claro, era o que lle pasaba, pero ela dicía, este tonto. Claro, e dixe, compra un termómetro. Non quixo comprar un termómetro, dixe, mira, compra un termómetro e volve a cantar a baño María a 32 grados, se non se vai notar, volvenche saber ben no brao. Non quixo. E non quixo? Non, era unha persona, estou che falando no 2007, que pagaba uns 2.000 euros en queixos. Compraba toda a fabricación sin ir a casa. E non quixo. Porque ela facía un procedimento empírico que lle viña de... Ela dicía, en inverno saben así, en o brao saben así, e nada máis. E punto. E xa está. E o que o queira... O que o queira, non o coma. O que o queira ben e o que non tamén.
Está ben. É unha lógica aplastante. Era así, Exacto. non me daba opción. Levo toda a miña vida facendo así. Mira, os de inverno son chestos, os de verano son chestos. E despois chegabaslle tú e ainda por riba dicíalle que che daban o cortello. No, eso non yo decía, non, se botábamos da casa. Botábache da casa, evidentemente. Mira, como influe, por exemplo, xa que falaba tamén antes Gaspar da cuestión medioambiental, como influe precisamente o pasto desta zona, a vegetación desta zona no resultado final e na personalidade precisamente dos queixos ou dos teus da Josefa? Vamos a ver, es que eso é bacterioloxía. Os prados é o que conservan a bacterioloxía. E de aí é onde ven todo o produto. Pero basicamente, digamos que... Pero pode influir tamén o pH da terra tamén, pode influir... Sí, pode influir moitas cousas. Basicamente, o que máis influye é que ahora non temos bacterioloxía porque temos todo desinfectado. Entón, o conservas unhos prados moi cuidados como antes, o sea, dun xeito máis tradicional, con menos desinfección, non digo non menos limpieza, menos desinfección, por exemplo, nos establos, ora desinfectamos todos os circuitos, aí non queda ninguna bacteria. Sabes, se ti queres facer algo moi tradicional, necesitas das bacterias, dos lévedos. Os que fan viños poden añadirlle levaduras, pero poden fermentar de forma tradicional. Bodegas vellas son bodegas vellas, en donde hai levaduras vivas. Un pouco pasa co queixo. Non sempre dependemos das bacterias e das levaduras para desarrollar todas as comidas procesadas, casi todas as que tratamos. Claro, outra cosa que este é de merda. Son cousas distintas. Pero bueno, sí que pasamos un proceso de unha higienización, para min, exagerada en determinados sectores por protección, é un rollo de protección. O sea, ti non queres envenenar a nadie, entonces, pues, hai unha normativa. Pero digo que eso que fai que ahora mismo non encontre nunha feira de palas, de antas, de zonas tradicionales, que vaya a buscar un queixo feito por unha señora que lle sobra leite na casa e que fermente. Non encontro. Porque feiras tamén cada vez menos. Como? Feiras cada vez menos. Sí, feiras e mercado menos, pero que xa este tipo de xente, primeiro, vamos a ver, este excedente era moitas veces porque a xente, xente que lle sobraba leite cando eran explotacións moi pequenas, ponte nos anos 80. Explotacións moi pequenas, pois sobraba, que eran explotacións de subsistencia en Galicia. Digamos que a economía galega daquela época era de subsistencia, producías a carne, tiñas os porcos, tiñas a horta, tiñas o leite, tiñas as vacas da bitumista, que tanto che daba un becerro que te comía, como che daba un pouco de leite. Todo o leite que sobraba vendían ese mercado. E mantúvese aí ese mercado tradicional. Despois empezou a vivir da xente que vendía a cota láctea. O sea, xente maior que vendía a cota, pero non se desfacía das vacas. Se quedaba sempre con 2 3 vacas, porque senón que iban a facer na casa. Sabes? O sea, se me von 2 3 vacas, que fago? Entón, sempre vendían 20 ou 30 vacas, pero 2 ou 3 quedaban na casa. Claro, non daban bebido a leite 2 3 vacas. Esa leite iba para o mercado en forma de queixos, que era como o valor añadido daba. E iso foi se transformando. Xa non queda nin xente que quede con 2 ou 3 vacas na casa, entonces desaparece por eso. E tampouco quedan porque non lles fermentan. Eu busco moita xente que faga na casa que lle fermenten. Fago un intento, porque interésame moito, o sea, levo 2 anos xente de bacterioloxía, e non encontro xente, o sea, para min cando encontro alguén que lle sale, San Simón da Costa non encontro nadie que faga na casa de forma tradicional. Hai risco de que se perda eso? Eu creo que sí, que se vai perder. Sí, estou convencido. Bueno, dos últimas cuestións. A primeira, sustancial. Mira, que fago entón eu co queixo? A ver, dame 2... Comelo. Xa, home, pero mentras tanto, é que se o como a roda dun carro, despois dá o colesterol... Non, o queixo non ten colesterol. Dá colesterol? Non. Entonces engañan os 90% dos médicos. No, terei outras cousas, pero o colesterol, gracias a Dios, de momento escapando. Mira, a ver, como se conserva? Como que conservar o queixo? Sí, o procedimento, é dicir, porque hai un estándar, compro queixo, levo queixo, nevera. No, eso sería, no caso do meu queixo, que é un queixo moi cremoso, digamos, que ten unha textura moi elástica, sería un error, porque as neveras todas son low frost. Estranche toda a humedade do queixo. Non che vai saber mal, pero non sería ótimo. Non estaría ótimo as neveras. E que alternativa temos? Comelo. Comelo dunha sentada. Por que non faz os queixos máis pequenos, entonces? Porque se non comelo... Home, podese facer... Home, se invitamos a todos estes aquí a comer... Non, pero un queixo meu é moi vicioso, home. Xa sei que é vicioso, pero demasiado vicioso. Pápano sin problema. Por ese millor non empezalo, porque se o empezas e non tes problema de buscar onde conservalo. Se o empezas, acaba. A mellor non o leva para casa. A tu mellor non leva para casa, porque comeu todo. Dicen que engorda, porque empezo a cordo medir na nevera, vou... Os teus meus empleados todos collen colesterol, vou dicir, porque colgan estas latitas ali na cama e collen, eles, teñeno eles, o queixo non. Problema dele. O queixo non ten.
Bueno, pero a vos vai vos moi ben, non? Sí, eu non teño queixa. O sea, conseguir un valor añadido alto... Bueno, é que unha cousa que falábamos bueno, poñemos a falar das aldeas que falábamos antes, están desaparecendo. As aldeas en Galicia non vive moi pouca xente. E unha Ribeira Sacra, cantas hai que non vive nadie? A única forma de asentar alguén na rural, isto é materialista, é que ten que ganar cartos, ten que ter unha vida digna e ten que poder vivir do rural. Entón, tens que conseguir valores añadidos para o produto. Sabes, é unha aldea que estou, quedan 2 personas. E quedan 2 personas, unha é Josefa, porque os meus empleados fan as labores dunha casa de aldea, dunha casa na Brega, e Roxo, que é un señor maior, que queda porque lle cocina Josefa, cocina a comida a Roxo. Si se vai Josefa, vai ser Roxo. E se me vou eu, vai ser Josefa. Que barbaridade. Pero a única forma de mantelo é que a xente gane un diñeiro digno. Si non se va a recuperar, nadie vai vivir por unha aldea que xa ten unhas dificultades añadidas para estar pasando fame. Vale, bueno, igual que fixe na primeira mesa, vamos a rematar, que senón estaríamos falando de queixo, de árbores enlleiras, de historia das bisbarra, pois todo o día, pero non procede. Como preguntei tamén na primeira mesa redonda, vos conociades vos? Non. Esta pode ser unha boa ocasión, unha boa disculpa para patrimonio histórico, patrimonio pois medioambiental, patrimonio gastronómico, pois sellar, digamos, que algunha alianza e pensar xuntos cooperar no futuro. Carrete. A mí me parece... É unha cousa normal, cando salen estos congresos ou estas charlas, sempre se colabora despois e se ten unha referencia. Cos anteriores, sí, con Miñalgueira xa fixéramos algo... Bueno, conocíamos hasta personas en común. O de rutas tamén se fixeron por algúns sitios que conozco. Castro Caldelas, claro, que xa se falaron moito. Que sí, por favor, os queixos nos tamén temos a zona de ganado vacún, que diría a alcaldesa, unha das máis grandes de Galicia. Árboles enlleiras, claro, tema natural, sempre se contabilizan a historia. Tamén están os árbores e demais cousas, animales e tal. Entonces, como dicían do Pazo, como é, Capela. Exacto. Claro, entonces hai cousas que xa son... E o castañeiro, que é un árbol de referencia para non solamente para Ribeira Sacra, sino para toda Galicia. Cuánta fame quitou o castañeiro hasta que atopamos a pataca. Certo. Entón, eu creo... Moi ben. Raza Caldelá, non? Sí. Raza Caldelá, sí, señor. Gaspar? Home, eu para non barrer nin pa Lugo nin pa Ourense penso que cunha barquiña na mitad do río. Este home máis a falar dos Quiroga comendo caso... A ver... É un bo plan. Como non vai haber aquí oportunidade? Exactamente. É unha maravilla. Pero comendo debaixo dunha boa árbore. Por iso decía, tería que estar nunha ribeira e para non tirar pa un lado pa outro na mitad do río, para mirar os outros desde abaixo e falar dos Quiroga estaría moi ben. Sí, claro. Ponte un poquinho máis así. Aí, perfecto. Escoitadme, sí. Sí. Nada, eu xa teño pensado ir ver o museo. E aí xa lle dixen dun árbore que topei dunha sobreira aí nun pueblo abandonado. Dixen, aí tes unha grandísima, non sei que vellón non. Nunha aldea que quedou abandonada, desto que falamos, San Lorenzo, que era unha aldea que estaba pegada ao Pedomiño, quedou abandonada. Creo que non está nin catalogada, non sei, como aldea. Pero bueno, sí que conocí unha persona que vivira ali, marchou dali, ten ahora 93 anos, marchou dali con 5 anos, e foi a única que queda viva que vivira ali. E encontrei, non topaba o pobo, pero tiña curiosidade por topalo. Estuve 3 sábados baixando a ver se topaba, e gateando cheguei ao pobo, pasando por debaixo unhas silvas ali. Xa dicía, ten que estar por aquí. E topei unha sobreira inmensa. E xa dixen, vouche mandar a foto, a ver se vale para algo. Entón xa temos relación, xa empezamos tamén. Bueno, longa vida á historia, longa vida ao seu medio ambiente, longa vida aos seus produtos e á súa gastronomía. Moitas gracias aos tres, un placer. Moitas gracias. Bueno, pues estamos a piques de rematar este foro, la región, estes encontros en el progreso. Para o acto de clausura solicitamos tamén a presencia aquí neste estrado de don Ángel Miramontes, que é o director xeral de Patrimonio Cultural, cando vostede queira. Moitas gracias. Moi ben, moi bo día a todos e todas.
bueno, realmente, un saúdo especial ao presidente da Diputación, señor conselleiro. Realmente, bueno, é moi significativo que queden hasta o final do acto. Realmente coñecemos a axenda que realmente teñen. Entón, pois, moitísimas gracias por acompañarnos ata o remate deste magnífico foro. Alcaldes, alcaldesas, compañeiros da Ribeira Sacra, eu realmente neste breve comentario un pouco que vou a realizar, pois, bueno, creo que realmente non podo comezar doutro xeito que non sexa pois dándolle os parabéns, as grazas, realmente el progreso, la región, el progreso, un pouco por todo o seu labor, todo o seu traballo diario, dende o punto de vista máis da comunicación e da prensa, e realmente ca sensibilización que teñen con todo o que ten que ver ca Ribeira Sacra e realmente con todo o proceso da candidatura da Ribeira Sacra que levamos desenvolvendo ao longo de todos estes anos. Xa hubo ese primeiro foro no que se comentou, que fixemos en Monforte. Un ano despois facemos o actual aquí en Santo Estevo. É un xeito, ademais, de confirmar, reconfortarnos un pouco vendo esa sinerxia, esa boa relación que temos tamén a nivel de prensa e de comunicación. Tamén gostaríame dar a enhoraboa ás persoas que hoxe contamos con eles, que nos contaron as súas experiencias. A parte queda tamén contrastada a diversidade, o valor das diferentes temáticas que temos aquí da Ribeira Sacra, como destaca a Ribeira Sacra dende o punto de vista turístico, dende o punto de vista da produción de queixos, de viño, de turismo, económico, dende todos novas iniciativas tecnolóxicas, innovadoras, que realmente a nós, as persoas que en certa medida temos que capitanear un pouco esta candidatura, pois é moi confortable e nos permite ter as ferramentas máis sólidas para poder loitar ante a UNESCO ou ante quen sexa preciso para acadar este resultado. Experiencias exitosas que poñen de manifesto pois todas as bondades e a excepcionalidade que ten neste territorio. Sí que tamén un pouco un aspecto persoal, sí que teño a fortuna de haber compartido coas persoas que hoxe nos contaron a súa experiencia, pois diferentes motivos, e que veñan hoxe a contarnos a súa experiencia, pois é outro feito que amosa a súa colaboración, a excelente gobernanza, máis alá de diferentes competencias que poda haber, incluso de competir nos mesmos mercados ou con os mesmos puntos de vista. Esta colaboración a nivel persoal, sempre cando nos ven xente do Ministerio, cando nos veñen os inspectores da UNESCO, cando calquer persoa allea a Xunta de Galicia, ao noso territorio, pois sempre nos abren as súas portas, nos contan o seu saber facer, nos contan as súas peculiaridades. Entón, aproveito este momento para agradecer que, sin o seu máis alá do seu propio valor que teñen ca actividade que fan eles diariamente, pero con esa predisposición para mostrar a excepcionalidade que ten este territorio. Mais alá tamén, aquí sí que un pouco algún aspecto tamén institucional da Xunta de Galicia, da preocupación, da sensibilidade do conselleiro, de todo o equipo da Xunta de Galicia polo desenvolvemento desta candidatura, o protagonismo absoluto de todos os axentes, alcaldes, alcaldesas, diputacións, e tamén un pouco a inversión que levamos facendo ao longo sí que o proceso comezou fai xa 20 e tantos anos, casi 30 anos, pero nos últimos 10 anos sí que a maquinaria, a engranaxe da propia candidatura
consolidouse, a Xunta fixo un investimento xeral de 10 millóns de euros, e sí que estamos a ver, e sí que tamén facendo a balances, facendo análisis cualitativas e cuantitativas, máis alá tamén das debilidades que hoxe se falaron aquí, que todos e todas tamén somos coñecedores, pensamos que o percorrido, o gañado, pois é moi significativo e moi importante. A Ribeira Sacra fai 10 anos e a Ribeira Sacra que coñecemos hoxe a día sí que evolucionou dende o punto de vista social, económico, cultural, incluso que se falaba tamén demográfico, no cómputo a comarca sí que realmente ten unha tendencia que positiva fronte a outras áreas se comparamos porcentualmente dentro de Galicia. Entón, poñer, resaltar que eses 10 millóns de euros, esa inversión sempre da man na medida do posible, como non pode ser de outro xeito, cos axentes locais, cos verdadeiros protagonistas, pois pensamos que están dando estes froitos e que realmente a candidatura é moi sólida e moi forte. En referencia tamén con este proceso da candidatura, que é un pouco o xerme deste foro, deste segundo foro, pois, como xa se foi comentando aquí, pero tamén transmitilo, pois estamos realmente na recta final, insistir e recordarlles a todos e todas que si ben saben, pero que esta é a única candidatura do Reino de España, esta realmente unha candidatura de todo o Estado español, entón hai certas competencias, hai certas xestións que teñen que facerse dende o Ministerio de Cultura e o Ministerio de Relaciones Exteriores, tamén unha labor fundamental é a que ten que desenvolver o embaixador de España ante a UNESCO. Tamén transmitirlles que a relación que tivemos con estes entes, con estas institucións, prácticamente diaria, sí que o teñen tamén moi clara. A consolidación da relación tamén do conselleiro co ministerio, co ministro tamén é fundamental, co propio embaixador Miquel Iceta, e entón isto é algo que vai máis alá, ten esa escala que nos supera a propia Ribeira Sacra, a Galicia, é unha actuación a nivel de toda España, é a candidatura única, que ese tamén é un aspecto. Realmente, a finais do mes de xullo, neses 9-10 días na convención da UNESCO, pois é onde realmente nos dirán se consideran a UNESCO, baixo os seus criterios, os seus puntos de vista, que somos un territorio que pode ser declarado patrimonio mundial. Tamén transmitirlles, permitirme que lles incida un pouco neste aspecto, que o investimento, o traballo feito sí que ten como obxectivo acadar esta categoría, este recoñecemento, pero sí que tamén é importante que a sociedade en xeral, no seu aspecto máis xenérico, sepa que máis alá do que realmente podan decidir, penso que o percorrido que se fixo, o desenvolvemento deste espacio foi moi significativo e temos pensadas diferentes actuacións de continuar, ben sexa dun xeito, ben sexa do outro, confirmar ese compromiso de que este engranaxe tan forte, tan sólido que se creou da Ribeira Sacra vai a seguir camiñando, vai a seguir preocupándose, vai a seguir poñendo en valor o seu viño, o seu queixo, as súas árbores, as súas rutas, o seu patrimonio cultural, eclesiástico e dende todos os puntos de vista. Penso que o máis complicado xa se fixo, foi acadar esta boa gobernanza, foi acadar os diferentes desenvolvementos dende todos os puntos de vista ao longo destes anos. Claro está que o obxectivo é
este recoñecemento, pero tamén estamos preparados para actuar ao día seguinte máis alá do que poda resultar dese momento e valorando realmente, insisto, se pode cuantificar e cualificar o que temos o valor que tenga a Ribeira Sacra dende todos os puntos de vista. Polo que, bueno, vou a xa rematar un pouco tamén como comecei, pois dando as gracias a El Progreso la región por organizar este acto de hoxe, porque sí que é moi gratificante pois poder escoitar estas boas experiencias e experiencias de éxito, máis alá de loita e realmente pola propia inteligencia e as capacidades das persoas que hoxe nos acompañaron, pero é outro elemento máis, este foro de la región El Progreso, porque tamén transmitirlles, que tamén o sei, de boa fe, que a UNESCO todo ve, a UNESCO sabe que hoxe estamos aquí reunidos e que estamos falando destes temas, é un xeito máis de demostrarlles que as dúas diputacións, todos os concellos, os axentes locais, dende diferentes puntos de vista, pois somos coñecedores, administración pública, entes privados, colectivos, de a importancia de ir todos xuntos, de preocuparnos por este tesoro, este territorio con estas peculiaridades únicas a escala mundial que ten a Ribeira Sacra. Así que moitísimas gracias a todos e todas, aos protagonistas, coordinador, divulgador, realmente a la región e El Progreso por contar coa vosa colaboración e montar este foro que penso que foi sumamente enriquecedor e moi gratificante pensando no ben e no desenvolvemento positivo e final que ten a candidatura da Ribeira Sacra. Moitísimas gracias. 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 Bueno, pues nada, misión cumplida, ¿no? Empezábamos aquí sobre las 10:30, pasadas un poquito con el propósito de pegar un empujón desde lo divulgativo y desde casi desde lo intelectual, pero también desde lo real con las personas que testan todos los días este territorio, y misión cumplida. Yo creo que hemos aprendido todos un poquito más a querer este territorio, a apostar por él, a empaparnos de los sentimientos y de las sensaciones que nos han transmitido pues aquellas personas que están, como decíamos antes, a pie de obra y sobre el terreno. Y bueno, pues ese propósito se ha cumplido. Ahora ya solamente queda que tanto este foro como el anterior, en junio del 2025, en Monforte de Lemos, pues surtan el efecto apetecido y supongan también, como decimos, un pequeño empujoncito para conseguir la declaración última ya a finales de julio. Y como decía antes el presidente de la Diputación de Ourense, Luis Menor, ahí no acabaría nada, sino que empezaría todo. Habrá desde luego un antes y un después para tener en cuenta por parte de todos los operadores, tanto institucionales como privados. Y nada más, dos cosas. Tienen hoy con los ejemplares del Progreso y de la región un monográfico especial sobre este evento, pero en general sobre todo lo que es la Ribeira Sacra desde sus múltiples enfoques. Mañana tendrán, por supuesto, en ambos periódicos una difusión acorde a la importancia del evento. La región digital y también el Progreso Digital pues siguen haciendo sus apuestas para mantener debidamente informados a todos ustedes. Y, claro, esto continúa. La programación de Telemiño, la programación de la web de la región y también la programación de la web de El Progreso. Solamente esperar que los dos directores, tanto José Pastoriza como Alfonso, pues tengan en julio pues que mover a la redacción para hacer otro monográfico como consecuencia de que se ha conseguido la declaración de Patrimonio de la Humanidad. A todos ustedes, como siempre, también, y muchísimas gracias. Será hasta una próxima ocasión. Buenas tardes.